Bueno. Imos logo a continuar ca convocatoria co punto 14 de rogos e preguntas, empezando polos rogos. Os primeiros son do Partido Socialista. O rogo do PSOE para que o estudo de ubicación dunha marquesina para autobús na estrada Santiago Noia, a altura da capela de Roxos. Gonzalo, eso falámoslo en Tusa, non? Como falamos en Tusa? Boa tarde. Na Rúa de Muros, diante da capela de Roxos, hai unha parada de transporte escolar do CIP de Roxos, na que cada día unha decena de rapaces esperan o autobús para trasladarse ao centro, así como unha parada do transporte metropolitano e autobús urbano. Esta parada, tal como se observa nas imaxes que achegamos con este rogo, non ten instalado unha marquesiña para que os rapaces poidan resgardarse da choiva e do vento, ademais de que se deba estudar unha ubicación idónea, velando pola seguridade vial dos menores, xa que esta estrada Santiago Noia, cuxa titularidade corresponde á Xunta de Galicia, ten moita intensidade de tráfico, polo que sería necesario estudar a maior brevidade posible unha solución ao respecto. As nais e pais deses rapaces presentaron un escrito dirixido á alcaldía solicitando a instalación desta marquesiña, escrito que foi derivado á empresa Tusa, desde onde se lle contestou que nesa ubicación non colle unha marquesiña sen invadir a calzada. Díxolles tamén que se puxeran en contacto coa asociación de veciños por se existese na zona algunha marquesiña de baixa ocupación que se puidese trasladar. Nós consideramos que esta contestación non parece moi coherente, xa que se non hai espazo para que se teñen que poñer en contacto coa asociación de veciños. Por outra banda, non parece axeitado ter que desvestir a un santo para vestir outro. Por todo isto, e polo que o Grupo Municipal Socialista presenta ao pleno da Corporación o seguinte rogo: que o Goberno Municipal dé as instruccións oportunas para que se estude a oportuna ubicación dunha marquesiña na estrada Santiago Noia, á altura da capela de Roxos, para que os rapaces e maiores poidan esperar o autobús resgardados e, sobre todo, con seguridade. Gracias, Gonzalo. Jorge. É unha petición que está efectuada xa tamén, aparte de por escrito, no último encontro ao vivo, tal e como transmitiu Tusa, na actualidade non hai marquesiñas, para poder colocar unha hai que reubicala desde outro lado. Na actualidade estamos vendo se hai algunha que ten unha menor utilización que poda ser reubicada aí e buscar ademais un sitio que poda acoller ese espazo, porque tal e donde eles indican non é posible, habería que desplazar a ubicación a outro sitio onde colla. O seguinte rogo do Partido Socialista para a limpeza e desbroce da maleza existente na contorna do Mirador do Pedroso. Gonzalo. Sí. O pasado 1 de outubro celebrouse a tradicional andaina ao Pedroso organizado polo Club As Fontiñas. Os participantes nesta camiñata podemos comprobar ao chegar acima do Pedroso que, debido á falta de limpeza da maleza na contorna, dentro do mirador non se poden apreciar as inmellorables vistas da nosa cidade. Tal como se aprecian nas imaxes que achegamos con este rogo, a altura da maleza é tal que non se permite disfrutar da paisaxe e das vistas. Por todo isto, polo que o Grupo Municipal Socialista presentamos o seguinte rogo: que o Goberno Municipal inste a Xunta de Galicia ou quen corresponda a proceder á limpeza e desbroce da maleza existente na contorna do Mirador do Pedroso. Así mesmo, tamén porque había un compromiso por parte aquí de Goretti, que tamén participou na andaina, houve moita xente que participou nela, pois que descoñecía realmente os distintos sendeiros que había, polo que tamén solicitamos que se valora a necesidade de poñer sinalética, porque realmente moita xente descoñecía esos caminos existentes para saber desplazarse por toda esa contorna. Ademais, moitas gracias. Gracias, Gonzalo. Rafa. Boa tarde a todos, compañeiros e compañeiras de corporación. Con respecto ao rogo que plantexa o Partido Socialista, daremos conta do mesmo. Con respecto ás zonas que pertencen ao Concello de Santiago, instaremos as zonas que pertenzan a outras instalacións. Comentar que se fixo un desbroce antes do inicio do verán, debido a este verán alargado ou primavera alargada que temos, pois se acumulou ou se produciu un crecemento non o habitual, e fai que a día de hoxe estea bastante intransitado. En 2 semanas aproximadamente faremos o acondicionamento dese espacio para que quede dunha maneira digna. Máis nada. Moitas gracias, Rafa. O seguinte, un rogo do BNG para o mantemento da contorna de Pelamios e Xoan 23, Goretti.
Sí, trátase no rogo de facer referencia a como está bastante mal toda esa contorna de Pelamios e de Xoán 23, unha cuestión que a veciñanza nos fai chegar con certa frecuencia, cuestións que teñen que ver iso con moita porcaría nas rúas, con fochancas, lousas levantadas, moitísima acumulación de vexetación, mesmo ese problema de unha gran fochanca que fai que os coches batan no chan, realmente de toda unha serie de intervencións onde tamén habería que ver que se quere facer con toda esta zona de Pelamios todos os arredores de Xoán 23, porque o feito de que Xoán 23 esa semipionil fai que moitas veces por ali se acabe desviando nestes momentos moitísima circulación. Eso é o que nos transmite a veciñanza, que hai moitísima máis circulación da que había antes de que fose así, e mesmo, claro, vou volver ao punto anterior, se o plan de mobilidade estivese redactado, poderíase saber se se quere continuar con que iso sexa peonil, non, ou que cando menos o que hai que facer é intentar que aí se reduza a velocidade, que se instalen lombos, porque polo que nos din hai problemas mesmo de seguranza. Aproveito, xa que isto ten que ver coa mobilidade e ainda que sexa volver atrás, que ainda que eu entenda que os prazos sexan diferentes, aquí dábase unha circunstancia magnífica para que os prazos e todo fose transversal, porque si desde febreiro de 2016 remataba o contrato de transporte, había un tempo máis que suficiente para que agora, cando se licite, estivese o plan de mobilidade. É certo que pode ser que non coincida, pero aquí puídose facer coincidir e sería moito mellor que nestes momentos para todo soubésemos que se vai facer ou que se pensa facer a respecto, por exemplo, de toda a zona dos Pelamios. Era unha das preguntas que nos facían. Se Xoán 23 vai continuar sendo peonil, non, os arredores, todo aí, toda é unha cuestión sobre humanización das contornas das zonas peonís ou semipionís que era necesario abordar xa. Rafa. Bueno, vou a dar eu contestación a este punto, aunque na exposición de motivos pois creo que somos varias as concellerías afectadas nas cousas que se plantearon. No que corresponde ao meu departamento, pois todo o que ten que ver pois coa eliminación de fochancas e reparación de beirarrúas, procederemos ao arranxo das mesmas, pendientes de que pois na zona se faga un estudio máis claro, pois estáse facendo desde o departamento de Jorge pois sobre todo ese ámbito. Hai que darlle unha volta para ver como pois entendemos que hai un certo aillamento de algunhas zonas con respecto á entrada ao casco vello, hai severos problemas de accesibilidade en algúns puntos. Creemos que hai que para aí facer un traballo que poida, digamos, mellorar o acceso dos diferentes da veciñanza aquí a este espacio. Neso está agora mismo urbanismo, e nós encargarémonos de que, mentras tanto, e non se desarrolle eso, ter un mantemento digno, que neste momento hai algún punto que deixa moito que desear. Queda 1 minuto 45, se queres contestar do tema da peatonalización, Jorge, queres contestar? Pero 1 minuto e pico, é o que queda aí. Eu non quero repetir cousas, o plan de mobilidade estaba para ser desenvolvido a partir de febreiro de 2016, imos iniciar ahora, pero hai certas medidas que este Concello tomou, como foi a pacificación, calmado de tráfico na Rúa de San Pedro, e entendíamos que tamén era imprescindible e unha demanda tamén da veciñanza dos Pelamios facelo en San Francisco. Por lo tanto, son medidas que tomamos, e a de San Francisco está tomada así, con ese carácter provisional de adaptala en función das necesidades. Así fixemos entre o verán e o inverno, e, por lo tanto, entendemos que hai medidas que se podan tomar, ainda que non temos o plan de mobilidade, pero entendemos que o plan de mobilidade ten que ser o que nos dé as bases para cambiar dunha forma definitiva certos tráficos rodados. Gracias, Jorge. Rogo do BNG para mellora na planificación do uso dos centros deportivos do Concello. Rubén. Sí, brevemente, non? Ca volta do verán, e sobre todo co inicio do curso escolar, se retoman determinados hábitos que para moitas persoas son habituais, como é a práctica deportiva. Nese sentido, o noso grupo, e tamén o temos percibido así na Comisión de Queixas e Xestións, ten recibido moitas queixas a respecto da tardanza na adxudicación de horarios nas instalacións deportivas,
o que impide en moitas ocasións a programación tanto dos clubes, das familias, das persoas, dos grupos de amigos, e que impide saber en que día e hora se vai a dispor de un determinado pabillón, e iso implica persuicios, desordes, en moitas ocasións que derivan na suspensión da actividade por problemas de conciliación ou de coordinación. Nese sentido, como digo, que non son ni unha, nin dúas, nin tres, sino que son reiteradas as queixas no ámbito da Comisión de Queixas e Xestións, nos o que rogamos é que por parte do Departamento de Deportes mire como poder mellorar ese servicio e que sexa o máis áxil posible e tamén o máis transparente posible. Noa? Sí, eu creo que dende os anos 90 vense facendo a concesión de instalacións deportivas en setembro e un pouco respondía a que os datos de xuño non se corresponden case nunca cos que despois hai en setembro, é dicir, as previsións que pode ter un club en xuño non se corresponden normalmente co que logo pasa en setembro, ou porque suben ou porque baixan, pero sí que o que se trata tamén é de manter os mismos horarios, é dicir, se prorrogan esos horarios e logo se fan certas modificacións ou a veces, modificacións importantes dependendo dos cambios que pasarán esa temporada no club. Que quero dicir con isto? Que sí, que efectivamente o ideal e o que vamos a tratar de facer este ano é que este dada esa adxudicación de instalacións, polo menos no que se refire aos pabillóns, en xuño, que non quita, obviamente, que poida haber modificacións posteriores polo que digo, non? Porque que contan ou pensan que van a poder ter ou máis equipos dos que despois teñen ou menos. Gracias, Noa. O seguinte rogo do Partido Popular sobre a sanitización da obriga de controlar os cans ou salir das zonas habilitadas para o seu espallamento. Pepa. Hola, alcalde. Boas tardes, compañeiros. A Ordenanza Municipal de Posesión e Custodia de Animais sinala que con carácter xeral nas vías e espazos públicos os cans deberán ir provistos de bozo, correa ou cadea. Exceptúanse deste obrigo suposto de zonas especialmente habilitadas polo Concello para o espallamento dos cans. Non obstante o anterior, os cans potencialmente perigosos circularán sempre con bozo mesmo nas referidas zonas. A pesar deste obrigo é moi frecuente ver que en algún lugar que se anuncia de forma moi pouco efectiva. É moi frecuente tamén observar nas áreas habilitadas para este fin como as persoas propietarias dos animais, cando abandonan esas zonas específicas, esquecen ou demoran a colocación dos elementos de seguridade nos seus cans. Para evitar situacións de perigo como a que outro día se recollía unha mordedura dun can nunha zona deste tipo a unha persona, para evitar estas situacións especialmente non desexadas, sobre todo cando hai nenas e nenos que se poden atopar no mesmo espazo, facemos o seguinte rogo: que por parte do correspondente órgano deste goberno se proceda a colocar os sinais informativos de alta visibilidade nos que se destaque a obriga de que as persoas que acoden cos seus cans ás zonas habilitadas procedan a poñerlles os elementos de seguridade cando abandonen ese ámbito e, polo tanto, cumprir así a normativa municipal de aplicación. Moitas gracias. Gracias, Pepa. Noa. Sí, estudiarémolo. O seguinte que estudiaremos. O seguinte rogo é tamén do Partido Popular sobre as xestións coa Xunta de Galicia para a iluminación dun paso de peóns na estrada C543 a altura da Silvouta. Claudio. Boas tardes a todos. Desde hai tempo, a veciñanza próxima á estrada autonómica a C543 que conecta a rotonda de Brandía coa vila de Noia, preto da encrucillada da Silvouta, veñen reclamando unha mellor señalización dun paso de peóns que se localiza exactamente no punto kilométrico 050, a altura do número 15 da Rúa de Muros. Trátase dun lugar onde se resistre unha elevada frecuencia peonil ao situarse próximo a dúas paradas de autobús municipal onde soben e baixan as persoas usuarias deste servizo. Esta demanda foi posta en coñecemento da Axencia Galega de Infraestructuras
da Xunta de Galicia como titular da mencionada estrada a finales do pasado mandato, solicitándolle a adopción de medidas para facer máis visible e con iso máis seguro este paso peonil. A resposta da Xunta daquela, logo de aludir as limitacións existentes ao estudo das posibilidades de mellora da señalización horizontal para lograr unha maior reducción de velocidade, sinalaba que a sinalización vertical gañaría en visibilidade coa súa iluminación. Para iso, o AXI ofrecíase a encargarse da instalación desta iluminación sempre cando o Concello de Santiago se encargara da conexión eléctrica e do seu manteñemento posterior. Como queira que a demanda da veciñanza siga a manterse, tal e como se ten trasladado este grupo municipal, formulamos o seguinte rogo: que por parte do correspondente órgano do Goberno municipal se inicien as xestións oportunas co Servicio Provincial da Axencia Galega de Infraestructuras na Coruña para que este órgano autonómico proceda á programación da iluminación do paso de peóns existente no devandito punto kilométrico da estrada AC 534 Vidal-Noia, á altura do 15 da Rúa de Muros, ofrecendo a colaboración do Concello para a conexión eléctrica e o manteñemento posterior desta instalación. Moitas gracias. Gracias, Xan. Nada, informar que xa están iniciados os trámites. Gracias. O seguinte rogo tamén é do Partido Popular sobre a limpeza da fonte e lavadoiro de Conxo da Baixa. Pepa. Boas tardes de novo. A protección e cuidado das nosas fontes e lavadoiros públicos ten orixinado distintas iniciativas por parte do noso grupo, sen que por parte do Grupo de Goberno se teña adoptado toda agora as medidas concretas que se han solicitado. A pesar diso, seguimos a solicitar novas accións que lle den resposta ás demandas veciñais e poñan remedio ao deterioro que se evidencia en moitos destes elementos patrimoniais. É o caso da ausencia de limpeza e mantemento da fonte do lavadoiro de Conxo de Baixo, que se atopa nun estado de completo abandono desde meses. En relación con este lamentable estado, solicitamos que se proceda a rozar a maleza que invade o conxunto, impedindo un cómodo acceso, que se acondiciona o seu contorna, onde se amorean distintos materiais de construción e que se repoña o suministro de agua do que carece na actualidade a fonte e a través dela o propio pía do lavadoiro. Para este grupo, a situación deste conxunto é unha mostra máis da incoherencia e o abandono deste goberno de Compostela Versta, posto que mentre se organizan actos culturais ao redor destes elementos patrimoniais, procedendo a limpeza puntual para estas ocasións, se mantén no máis absoluto esquecemento a maioría deles, a pesar de constituir singulares mostras etnográficas e ocupar unha posición central en moitos barrios e lugares do concello. Por lo tanto, rogamos que por parte do correspondente órgano deste goberno municipal se den as instruccións precisas para atender todos os temas expostos relativos á limpeza e mantemento da fonte ao lavadoiro de Conxo de Baixo. Gracias. Gracias, Pepa. Estás ti? Non estaba. Bueno, ti. ¿Qué? Non hai como pedírtelo, Está feito desde o principio da semana. Non hai como pedírtelo, Bueno, está feito, importante. Veña, vamos ás preguntas orais. A primeira do Partido Socialista, sobre cales son as campañas de difusión e publicidade de medios de comunicación contratados polo Concello. Vamos a ver. O contrato de servizo de coordinación e dinamización do proceso de orzamentos participativos Compostela Decide foi adxudicado á Cidadanía, Rede de Aplicacións Sociais, Sociedade Cooperativa Galega. O prego de prescripcións técnicas do contrato deste servizo, artigo 4.3, plano de comunicación, di textualmente: correrán por conta da adxudicataria todos os materiais de papelería, entregables, imaxe gráfica, envíos postais, telefonía, emails e distribucións que se elaboren por proceso de os orzamentos participativos, agás a contratación directa de campañas de difusión ou de publicidade en medios de comunicación ou internet, que correrán por conta do Concello, sen presuicio da labor de asesoramento que poida prestar a adxudicataria. De acordo con este prego, o Grupo Municipal Socialista presenta ao Pleno da Corporación a seguinte pregunta para a súa contestación oral: cales son as campañas de difusión ou de publicidade en medios de comunicación, internet ou outros medios que ten contratadas o Concello, con que empresas e cal é o importe de cada unha delas? Nada máis e moitas gracias. Gracias, María Rozas. Boa tarde de novo.
Son 6 contratos os realizados nas campañas de difusión acometidas polo Concello. O primeiro deles, ca Radio Popular COPE, por un importe de 2.999 euros para a publicidade dos orzamentos participativos. O segundo, con Unipress, tamén por 2.999 euros. Un terceiro contrato coa Sociedade Española de Radiodifusión por 3.928 euros. Un cuarto contrato para a publicidade dos orzamentos participativos nas traseiras de autobuses e os vinilos nos taxis, por 3.815 euros. Un quinto contrato da impresión dos MUPIs, 20 unidades, en Tórculo Comunicación Gráfica por importe de 289 euros. E un último contrato de adquisición de material de papelería en Sermoga, Osorio, Franqueo por 1.892 euros. Gracias, María. Pregunta do BNG sobre cando se vai proceder o arranxo da beirarrúa da rúa Urpiano Villanueva. Sí, trátase do mal estado que ten justamente esta rúa Urpiano Villanueva, despois de arder en agosto pasado varios contedores ali que deixaron as lousas levantadas e que fan que haxa anacos da rúa con moitos problemas para transitar, con carros de crianza, de compra que non poden pasar e con esas protestas da veciñanza por este estado. Entón, cando se vai proceder a este arranxo que entendemos que é urxente? Rafa. Vamos a proceder coa maior urxencia e celeridade posible, xa que non se actuou con estuvemos, a zona está bastante mal, está bastante deteriorada e por diferentes circunstancias non fomos por ali. Entre finales desta semana e a principios da que ven daremos un repaso a toda a zona para que quede ben, a raíz de que moitas das baldosas fundiron co tema do calor provocado pola queima dos contenedores e agora quedou hai un tramiño ali que está bastante intransitable. Finais de semana está complicado, tendo en conta que mañán é venres, será para a semana que ven. Pregunta tamén do BNG sobre cal é a planificación ao respecto ás obras da Casa das Máquinas. Rubén. Pois esa é a pregunta. Jorge. Despois da primeira actuación que se fixo na cal se aseguraron as condicións de seguridade, desmontando a cuberta e asegurando fachadas, a segunda fase con un importe de 250.000 euros, aprobouse o proxecto no mes pasado, conta con a subvención dun 80% da Diputación, está para iniciar a licitación en próximas datas. Posteriormente encargouse un estudio por un importe de 60.000 euros ao estudio de arquitectura para poder habilitar un espazo con almacén, aseos e unha pequena sala de reunións con ese importe que sería o máximo subvencionable pola Diputación, que son 250.000 euros, e estaríamos nunha obra de 312.000 euros. Con este uso está consensuado ca Asociación de Veciños da Plataforma de Galeras para poder facer un espacio plurifuncional que acolla distintas actividades e poder ter unha zona para reunións pechada, aseos e almacén para poder utilizar como ese espazo público cuberto que se demandaba á espera de poder facer en datas vindeiras ou máis adiante, en caso de ser necesario, outra actuación máis importante. Pero entendemos que con eso dase resposta na actualidade ás demandas da veciñanza para poñer en funcionamento a Casa das Máquinas con ese uso de estar aberto tanto aos colectivos da veciñanza como aos centros de educación e a toda a veciñanza da cidade como espazo público cuberto con espacio de aseos, almacén e unha zona de reunións. Gracias, Jorge. A seguinte pregunta do Partido Popular sobre as modificacións no prego técnico para a licitación das pistas de xeo na Alameda. María Antón. Grazas, alcalde. Boas tardes, noites a todos.
Señora Lois, eu aproveito esta ocasión para felicitarla por ser quen de sacar unha licitación en tempo, aparentemente. Esperamos que non haxa trancos na tramitación e ter unha resolución do expediente con antelación suficiente aos prazos de instalación deste equipamento. Así evitaríamos sucesos como o do ano pasado, onde a súa falta de previsión deixou sen ofertas o concurso e vostedes tiveron que decidir directamente a empresa que debía de prestar este servizo. Un feito que tivo unha repercusión negativa, como todos sabemos, para as arcas municipais deste Concello, porque non só deixou de ingresar un canon, senón que tivo que pagar do peto de todos os cidadáns de Santiago o gasto da enerxía eléctrica, por exemplo, un despropósito. Un contrato digital máis deste goberno de Compostela Berta, neste caso fruto da súa negligencia. E veremos que pasa con esta licitación que afecta tanto a este Nadal como o seguinte. A nos chamanos a atención un par de cousas do prego da licitación da pista de xeo. A primeira, sobre o tamaño da pista, que no mesmo prego se di que será unha dimensión orientativa de entre uns 400 ou 500 metros cadrados. É significativo que vostedes aposten por unha pista de xeo de menor tamaño e non prevean nos criterios de adxudicación unha valoración máis positiva a oferta que presente un maior tamaño de pista. A segunda cuestión é sobre a forma da pista, cadrada ou rectangular. E, señora Lois, non o mesmo patinar nunha pista cadrada que nunha pista rectangular. Calquera con un pouquiño de sentido común o sabe e o valora. E a terceira se refire ao baixo canón establecido, tendo en conta que estamos a licitar un espazo público senlleiro da nosa cidade durante 2 anos para unha actividade comercial que, ademais da rentabilidade propia desta actividade, presupostamente, pois pode gañar outros recursos coa xestión da publicidade que se lle permite instalar na mesma pista. Non deixa de ser paradóxico que esta proposta veña precisamente de vostedes. E, finalmente, teño que referirme ao informe da intervención municipal, no que lles indica que o prazo de presentación de solicitudes debe ser de 30 días e, a pesar de ter este informe, que presupoño que vostede coñece, que leu, pois persisten en manter un prazo de 15 días, obviando, unha vez máis, as recomendacións desta intervención municipal. Todos os indicios levan a verbalizar o famoso refrán de piensa mal e acertarás, que o problema que ten vostede para dar un prazo que, ademais de ser legal, pois serve para estimular a concurrencia, que é un índice que permite medir precisamente a transparencia dos procesos. Eu supoño que non me contestará que o mesmo prego de cando gobernaba o PP, porque non é igual e vostede o coñece. Eu xa sei que para vostedes os pregos son papel mollado, pero coido que xa é tempo de que aprendan que os pregos son o marco xurídico dunha contratación. Nada máis, moitas grazas. Marta Lois. Bueno, moi boa tarde, boa noite xa, compañeros e compañeras da corporación. Boa noite, señora Antón. Ben, as motivacións que levaron ao grupo de goberno a plasmar con carácter definitivo no prego de prescricións técnicas a modificación introducida no seu momento na segunda licitación, levada a cabo na tempada, como ben sabe, 2016-2017, tiña como motivacións as seguintes. En primeiro lugar, para abrir precisamente o abano de posibles pistas a instalar, facilitando así o labor aos distintos operadores que actúan no eido da xestión e explotación de actividades deportivas, co ánimo tamén de ampliar así a concorrencia e que máis operadores puideran concorrer a esta licitación. En anos anteriores pedíase unha pista, como ben sabe, cunhas características moi concretas, tanto en dimensións como en formas e medidas, no ancho e longo da pista. Pista de 500 metros cadrados, de 12,5 metros de ancho por 40 de largo en concreto, permitindo diferentes opcións, cadrada ou rectangular, respetando sempre un mínimo dunha pista de 400 metros cadrados. Facilítase con esta apertura unha maior concurrencia na licitación. Por outra banda, as dimensións antes exixidas, especialmente polo seu ancho, eran susceptibles de poder provocar danos nos parterres laterais e dificultaba bastante a montaxe e desmontaxe para os operadores, motivo polo cal tamén decidiuse eliminar esa obrigatoriedade no ancho e deixar unha maior liberdade técnica aos posibles licitadores. Respecto á pregunta por que a maior longitude non aparece entre os criterios de adxudicación, porque, reitero, primouse, e así aparece no prego, o ofrecemento de actividades tamén complementarias que fagan máis atractiva a instalación e os servicios que ofrece, non somente patinar, tales como ofrecemento de ludoteca e hinchables nos fins de semana ou cursos de patinaxe para nenos e para nenas, cursos de patinaxe para mocidade
e adultos. Así, este ano, señora María Antón, as características da instalación e servizos se valoran un total de 12 puntos fronte aos 10 puntos das pasadas licitacións. Nos primeiros tempos da instalación da pista de xeo en Santiago, arredor do 2012, únicamente se instalaban pistas de xeo nas grandes cidades galegas, refírome a Santiago, a Coruña ou Vigo, de tal xeito que toda a área de influencia de Santiago tiñan que acudir á nosa cidade para disfrutar deste tipo de instalacións. No obstante, nos últimos anos, a instalación destas pistas de xeo en vilas da contorna de influencia de Santiago, tales como Vila García, Orde, Ribeira, fan que Santiago teña que competir ofrecendo servicios a maiores que fagan máis atractiva a posibilidade de concurrir na oferta da pista de xeo en Compostela. A oferta de dinamización complementaria, unido ao bo precio, será o que faga que a xente acuda á nosa pista e non as doutras vilas próximas para dinamizar o comercio local, e iso é no que estamos a traballar dende o Goberno. Penso que con estas respostas lle contesto as súas preguntas. Moitas grazas. Gracias, Marta Lois. A última pregunta é tamén do Partido Popular sobre a supervisión de informes e documentos por parte do Servicio Municipal de Normalización Lingüística. María. Grazas, alcalde. Relendo agora, pareceme que o mellor encaixaba mellor dentro dun rogo que unha pregunta, pero bueno, eu creo que o sentido vai ser o mesmo e vámonos entender. Unha das funcións que teñen atribuídas as corporacións locais ten que ver coa normalización do uso da lingua e a súa correcta utilización. O Concello de Santiago conta cun departamento de lingua que se prestou sempre a asesorar, a corrixir, a revisar, a apoiar, informar, etc. todo o relativo ao emprego correcto do galego nas actuacións administrativas internas e tamén na relación co exterior. Vimos detectando no Concello con certa frecuencia, non agora mesmo, sino nos últimos tempos, que en informes, contratos e documentos diversos se introducen termos incorrectos ou erros lingüísticos que non só incumpren a normativa lingüística, senón que contribuyen, dende o meu punto de vista, a restarlle como importancia e seriedade á lingua, alo menos na comunicación oficial escrita, e a veces convirte en inintelixible o verdadeiro sentido do que está escrito. Iso tamén pode ter consecuencias desagradables para o Concello a nivel administrativo ou xudicial, ou porque non se entende o que se di. Entón, a pregunta, ao mellor o rogo, sería que, sendo o Goberno consciente disto, porque seguro que ten lido documentos deste tipo, pois por que non acude aos servizos de asesoramento máis, porque seguro que se ofrecen para corrixir ou orientar mellor a corrección no emprego da lingua. Grazas. Pois ten razón, e de feito se ten notificado o departamento e as partes que se faga uso do departamento, sendo consciente tamén de que hai unha parte que forma parte da responsabilidade persoal de quen escribe, non? Quero decir, hai que buscar un equilibrio e do cuidado con que se fai a hora de empregar a lingua, non? Porque o departamento non vai chegar a todos os sitios, pero sí que se ten indicados e se está intentando por cuidado en mandar textos a revisar, e tamén se están facendo indicacións para cuidar ese aspecto, pero recoñécese que é un tema que preocupa. Pasaríamos xa as mocións presentadas dentro das mocións presentadas por vía de urxencia no último pleno que se rixe polo anterior regulamento. A partir do próximo, señor secretario, empezará o novo regulamento, non? Teño que estudialo, non sei. Non me acordo de memoria, como que sei que había mocións que chamamos normais e mocións urxentes, pero non teño detalle ora na cabeza, A pregunta era un pouco retórica, tampouco era para ahora introducir un novo elemento de estrés. En principio... Habría que declarar a urxencia de todas elas, que se entende por unanimidade xa, vale. Por unanimidade a urxencia de todas elas. Non sei se queres fazer cuestión do que decías pola mañá, Agustín. Non, porque é innecesario votar e perder a votación, pero nos xa o diremos, pero as tres dos lunes están absolutamente fora do que tenemos para... Bueno, declaras urxencia por unanimidade. De todas as bien. Ainda que sea por imperativo da maioría, como di o... Bueno, pode votarse unha a urxencia tamén.
Non vamos a abrir pode votarse urxencia, pero bueno, a espita a votar toda urxencia de todas. Enténdese por unanimidade, non? Sí. A urxencia de todas elas, vale. Penso que faltan as declaracións institucionais, non son primeiro? Sí. Ah. Sí, pero unha vez que se aprobe a urxencia empezamos cas declaracións e logo imos cas mocións, sí. Unanimidade de todas as urxencias. Dentro das mocións que había, hai unha moción do BNG convertida nunha declaración para reclamar unha partida para a Escola Oficial de Idiomas nos orzamentos da Xunta. Hai unha moción de Compostela Aberta convertida tamén en declaración institucional de todos os grupos para a recuperación do servicio da Escola Infantil da Santa Susana, e hai unha moción do BNG convertida tamén en declaración institucional, entendo, ou non? Non, a do Limpe Xénero non. Vale. Hai dúas, Ok. E Escola Oficial de Idiomas e Escola Infantil Santa Susana. Vale, entón a que non iría como declaración institucional, que eu tiña mal nas notas, a moción do BNG para adoptar acordos e compromisos firmes en relación á violencia de xénero. Vale. Bueno, pois, señor secretario, se pasa a dar lectura ás dúas declaracións institucionais, non sei se son moi extensas, se hai que ler únicamente a parte propositiva. A parte propositiva. Declaracións, entón les a parte dispositiva. Declaración institucional do Concello de Santiago para reclamar unha partida para a Escola Oficial de Idiomas nos orzamentos da Xunta. Acorda. O Concello de Santiago de Compostela exixiralle a Xunta de Galicia a dotación dunhas instalacións para a Escola Oficial de Idiomas do noso municipio, acordes en tamaño e dotación a demanda existente prevista e que reúna os requisitos exixidos pola normativa vixente para poder impartir ensinanzas de idiomas con garantía de calidade. Para isto iniciará un proceso de diálogo conducente a celebración dun acordo coa Administración Autonómica partindo da disposición do Concello facilitar, se así é preciso, unha parcela municipal para acoller un novo edificio que poda ser a xa ofrecida ou calquera outra das parcelas municipais que reúnan os requisitos exigidos para tal fin. 2. O Concello de Santiago de Compostela levar a cabo o arranxo do aparcadoiro e o pintado do novo paso de peóns para mellorar os accesos e seguridade vial no edificio actual da Escola Oficial de Idiomas. Asinado 19 de outubro de 2017, Marta Lois, Agustín Hernández, Francisco Reyes, Rubén Cela. Enténdese por unanimidade a declaración institucional. E a seguinte, a de Compostela Aberta convertida en declaración sobre a Escola Infantil da Santa Susana. Declaración institucional do Concello de Santiago de Compostela para a recuperación do servicio da Escola Infantil de Santa Susana. Leo tamén a parte dispositiva. Acorda instar a Xunta de Galicia a poñer en marcha as obras da Escola Infantil de Santa Susana para o reinicio do servicio no curso escolar 2018-2019. Enténdese tamén por unanimidade. Moi ben, señor secretario. Pasaríamos agora ao debate das mocións. A primeira que figura por orden de entrada no rexistro é unha moción do Partido Popular para apoiar e respaldar as forzas e corpos de seguridade do Estado como garantes do Estado de Dereito, moción que ten unha emenda do BNG, o digo para fixar a posición. Ben, moitas grazas. Agustín. Moitas grazas, alcalde. A iniciativa que presentamos podería parecer innecesaria e redundante nun país democrático, porque se trata dunha moción de apoio ás forzas e corpos de seguridade do Estado que son garantes dos dereitos e liberdades da cidadanía, pero a súa oportunidade debe determinada polos tristes acontecementos das últimas semanas. Desde o pasado 20 de setembro, como temos escoitado representantes do SUB da nosa cidade, día 20 de setembro no que se ordenou por parte do xulgado, e resalto do xulgado de instrucción número 13 de Barcelona, a práctica de diligencias de entrada e rexistro en distintas consellerías e organismos técnicos da Generalitat de Cataluña e ata o domingo 1 de outubro, data no que se tratou de celebrar o refrendo ilegal prohibido polo Tribunal, e digo e resalto a palabra Tribunal Constitucional, as forzas e corpos de seguridade do Estado foron obxecto dun acoso constante na comunidade autónoma de Cataluña por parte dunha minoría violenta que tentou impedirlle o lexítimo exercicio das súas funcións. Todos fomos testemunhas a través dos medios de comunicación do enorme clima de hostilidade e dos numerosos ataques que sufriron os membros da Policía Nacional e da Garda Civil polo simple feito de realizar o seu labor e defender o Estado de Dereito. Repito,
polo simple feito de realizar o seu labor e defender o Estado de Dereito. Durante estes días podemos ver aos axentes como recibían insultos e agresións, como lle estragaron os seus vehículos, que son patrimonio público, por certo, como foron rodeados durante horas para bloquear as súas saídas e como foron tamén delatados e mesmo sinalados pola propia Generalitat, ou como se lle partiu a unha xente unha cadeira na cabeza. Feitos todos eles que motivaron que a Fiscalía da Audiencia Nacional presentase unha denuncia por sedición a considerar que serían constitutivos deste e outros delitos, tal e como ratificou recentemente unha resolución xudicial, e resalto de xudicial, en relación cos instigadores daquela acción tumultuosa. As explosións de violencia ás que acabo de referirme non son outra cosa que expresións de odio incompatibles con calquera sistema democrático. A violencia é simplemente violencia. Non hai xustificación alguna para ela. Por lo tanto, todos os cidadáns, especialmente os representantes públicos, debemos estar unidos na condena de toda a violencia sin desculpar ou minimizar en ningún caso feitos que poidan atentar contra a liberdade e a integridade das persoas. Acoso, insultos, agresións, ningún tipo de atitude violenta ou coacción pode ter cabida na defensa dun posicionamento político ou ideolóxico de ningún tipo. Por iso é un deber e unha obriga de todos os partidos democráticos rexeitar e condenar de xeito rotundo e sistemático calquera comportamento de natureza violenta, así como calquera acción que o xustifique. Por iso, a vista dos episodios de violencia que temos vivido cara aos axentes da Policía Nacional e da Garda Civil, faise preciso dedicar unha parte do noso tempo a amosar o noso apoio ás forzas e corpos de seguridade do Estado, a todos aqueles axentes que están a desenvolver dunha forma encomiable e tamén admirable o seu labor de defensa e protección dos dereitos e liberdades de todos os cidadáns. É injusto e intolerable que se lles trate como inimigos cando os gardas civís e os policías nacionais son servidores públicos que cumpren coa responsabilidade de garantir a liberdade de todos e o libre exercicio dos nosos dereitos. Non pode haber dúbida, eu particularmente non a teño, do compromiso dos homes e mulleres que integran estes corpos coa seguridade e a liberdade de España no seu conxunto e de cada un dos povos que a integran e da totalidade da súa cidadanía. Non se pode poñer en dúbida a súa dedicación a salvagardar a convivencia, a seguridade, a liberdade e a tranquilidade dos seus concidadáns. Son as forzas e corpos de seguridade do Estado os que fan que hoxe España, sin dúbida, sexa un dos países máis seguros e tamén un dos países máis libres de todo o mundo. No barómetro do CIS do ano 2015, por certo, tanto a Policía Nacional como a Garda Civil figuran como as dúas institucións que máis confianza xeran. Días despois do triste incidente vivido en Cataluña, viuse o agarimo e a admiración e tamén o respecto da maior parte da sociedade española que saiu ás rúas para dicir ben alto non ao acoso sufrido pola Policía e pola Garda Civil. A expresión, sin dúbida, dunha maioría silenciosa frente a unha minoría violenta. Tamén é certo, en Santiago temos mostras do compromiso coa legalidade e coa defensa dos valores constitucionais das forzas e corpos de seguridade do Estado, contribuindo a facer cumprir un mandato xudicial, e resalto de xudicial, para preservar os dereitos conculcados coa ocupación dunha propiedade privada. No desaloxo do edificio da Algaria de Arriba non faltaron episodios violentos contrarios á legalidade e graves e inxustas acusacións contra a acción policial, mesmo por parte de representantes do goberno municipal. E mentres iso ocorría, aí estaba o alcalde, cuestionando as resolucións xudiciais, incitando ao seu incumprimento e descualificando a actuación sin tacha da Policía Nacional. No pasado pleno, con motivo dunha moción sobre a situación de Cataluña, volvemos a ver e a comprobar un alcalde radical e tamén antisistema, un alcalde situado do lado dos golpistas, un alcalde que anima a desobediencia das leis, un alcalde que, tras prometer cumprir e facer cumprir a lei, agora actúa de forma irresponsable chamando a desobedecer as leis. Volvo a repetir, chamando a desobedecer as leis. Empezamos chamando a incumprir a lei e acaban queimando caixeiros. Eso é o que temos que reflexionar. O Partido Popular está coas forzas e corpos de seguridade do Estado e esperamos que esta iniciativa sexa unha oportunidade para que Compostela Aberta, o Grupo Socialista e o Bloque
poidan expresar de forma nítida e rotunda o seu respaldo ao labor e á figura destes profesionais que son unha garantía para o Estado de Dereito. É o momento de abandonar posturas equidistantes e ambigüidades de sí pero non, ou se está con quen defende a lei ou con quen a quebranta, ou se apoia e protexe o marco legal ou se opta claramente pola ilegalidade. Non valen as medias tintas, ou se está coa Constitución, coa lei e co Estado de Dereito, ou se está en contra, ou se está a favor ou se está en contra das forzas e corpos de seguridade do Estado. Así de simple. Non é un tema de bons e malos, sino de cumpridores ou de incumpridores da lei. Por iso presentamos esta moción de apoio e respaldo incondicional ás forzas e corpos de seguridade do Estado como garantes do ordenamento xurídico, dos valores constitucionais, da seguridade cidadán, das liberdades públicas e do cumprimento das normas legais e das resolucións judiciais. Do mesmo xeito manifestamos a condena ao acoso sistemático ao que os membros da Policía Nacional e da Garda Civil están sendo sometidos mediante actos violentos, así como calquera tipo de acción ou declaración que xustifique, apoie ou subestime os devanditos actos, rexeitando en consecuencia toda conducta antidemocrática que atente contra a convivencia en paz e liberdade e que trate de socavar os fundamentos da nosa democracia. E porque o escenario político así tamén o exixe, a nosa moción inclúe un acordo para que desde as institucións se actúe coas ferramentas do Estado de Dereito, e suliño do Estado de Dereito, contra as iniciativas que pretendan desde a ilegalidade en contra da vontade democrática do conxunto do pobo español conculcar o noso marco constitucional e a unidade do noso país. E se utilice con determinación e firmeza, así como desde a proporcionalidade e oportunidade, todos os mecanismos que en defensa da soberanía do pobo español e do interese xeral de España lle atribúen a Constitución e as leis. Esa é a nosa proposta, que confiamos teña o respaldo do conxunto da corporación e sirva para facer xustiza e poñer en valor o decisivo papel da Policía Nacional e da Garda Civil, sin esquecernos, por suposto, dunha policía local a la que, por certo, neste Concello, en os últimos tempos, se lle teñen recortado e limitado as súas posibilidades de intervención. Esa é a nosa moción, que esperamos conte co apoio do resto dos grupos, e, por certo, ao respecto da emenda do BNG, imos, lóxicamente, a non aceptarla porque a súa redacción desnaturaliza totalmente a pretensión que ten esta moción. Moitas gracias e máis nada. Rubén Cela, a súa quenda. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Bueno, en primeiro lugar, compra afirmar que a seguridade cidadá está por riba das diferenzas partidistas, é un servicio público básico que debe asegurar os poderes públicos no marco das súas competencias. O BNG recoñece, polo tanto, o labor de todos os corpos adicados á seguridade pública, non exclusivamente determinados como se cita na moción, senón que debe ampliarse a outros colectivos, tanto os comprometidos dentro da normativa de forzos e corpas de seguridade, que non cita a moción, como o que acaba de facer referencia o voceiro do Partido Popular, como no caso das policías locais, como tamén outros que, sen estar directamente regulados na legislación citada de corpos e forzos de seguridade, actúan no ámbito, entendido este nun sentido amplio, de protección e seguridade cidadá, como os que perseguen a corrupción ou actúan para protexer o medio ambiente, tal e como o caso da Policía Judicial, a UCO, o SEPRONA, os que persiguen delitos económicos ou de narcotráfico, caso dos axentes de vixancia aduaneira, por exemplo, ou mesmo o colectivo de axentes forestais, que tamén son axentes de seguridade na loita contra os incendios e, como por desgraza acabamos de comprobar máis unha vez, con unha importancia crucial para un país como o noso. Mais este recoñecemento o que non pode amparar actuacións indiscriminadas motivadas por mandos que actúan por imperativo de equivocadas desde o noso punto de vista decisións políticas gubernamentais, como foi o caso de Cataluña. Dicía o señor Agustín Hernández que foi unha actuación proporcionada. Eu, desde logo, creo que a actuación dos corpos e forzas de seguridade do Estado 1 de outubro nas rúas de Cataluña foi de todo menos proporcionada, pero que opine eu pois importa pouco, e incluso o que puidera opinar a miña organización política. O que acontece é que o pasado 12 de outubro a Asamblea do Consello de Europa, que non é o BNG,
centrou o seu debate na condena á violencia, a necesidade do diálogo e o respeto á lei para atopar unha solución política á crise de Cataluña. O presidente da ALDE, que é a Alianza dos Liberais e Demócratas por Europa, non son precisamente nin bolcheviques nin perigosos independentistas, sinalou que a liberdade de expresión e de reunión é incompatível coa violencia que observaron o pasado 1 de outubro, lamentando que nin Rajoy nin o rei fixeran referencias ao que ali aconteceu. Engadindo, ademais, que Madrid e Barcelona teñen que ofrecer diálogo, deixando de lado o orgullo político e os cálculos electorais. Outras voces no Consello de Europa teñen demandado emendar a lei para permitir o referéndum, porque a participación cidadá é máis importante que a propia lei. O conservador británico, que afirmou que o povo catalán ten dereito a escoitar a súa voz, o igual que o fixo o povo escocés en Gran Bretaña. E máis recentemente, incluso, o caso no Estado español da Amnistía Internacional, que veu de condenar e de demandar un cambio de atitude por parte do Estado español. Pero, malia as distintas posicións que houve nesa institución europea sobre o fondo do conflito catalán, a maioría das reseñas, tanto de diferentes medios de comunicación, tanto do Estado español como internacionais, recollen o amplo consenso habido dos distintos intervintes respecto da crítica á desmedida reacción policial o día 1 de outubro, dado que a ampla maioría condenaron a represión policial sufrida aquel día, remarcando que a violencia non é admisible contra persoas que exercen dereitos democráticos. En suma, houbo unha crítica xeralizada á errónea e desproporcionada reacción do Goberno do Estado o 1 de outubro oposta a calquera regra democrática. Tamén a organización humanitaria recoñecida pola intervención en moitos conflitos internacionais para a protección dos dereitos humanos, Human Rights Watch, denunciou que a policía empregou de maneira excesiva a forza contra manifestantes en Cataluña, empregando porras para golpear a persoas que se resistían pasivamente. Recoñece que pode que a policía tivera a lei da súa parte para executar unha orde xudicial, mais iso non daba dereito a usar a violencia contra manifestantes pacíficos. En similares termos se pronuncia o auto do xulgado de instrucción número 7 de Barcelona, que afirma que non é ilegal nin ilícito que os cidadáns foran o domingo a colexios electorais en exercicio do dereito de manifestación e investiga a proporcionalidade da actuación policial. Esta ONG de Dereitos Civis a que facía referencia fixo un estudo detallado da situación e advertiu o Goberno do Partido Popular da obriga de respetar o Convenio Europeo de Dereitos Humanos ao que se adheriu o Estado español e tamén a procurar unha asistencia dun organismo internacional independente como mediador no conflito. Tampouco se poden ocultar as chamadas ao diálogo que cada vez son máis intensas e urxentes, como a que fixo nestes últimos días a Organización Internacional Non Gubernamental de Elders, formada por un grupo de líderes globais defensores da paz e dos dereitos humanos que teñen instado o diálogo e a moderación diante da crise a Cataluña logo dos feitos do 1 de outubro. Por certo, o presidente dese grupo de Elders, creo que o coñecen todos e todas, chamase Kofi Annan e foi o anterior presidente de Nacións Unidas. El mesmo, respaldado por 12 membros do organismo, declarou que a crise exixe diálogo e non confrontación, instando para iso o Goberno español e a Generalitat de Cataluña a renovar o seu compromiso de resolución a través do diálogo. A reiterada e dificilmente explicável concatenación de erros por parte dos responsáveis políticos do Partido Popular coa actuación imposible e desmesurada de procesar a máis de 700 alcaldes e alcaldesas continuaron con unha rotunda afirmación e convicción de que non iba a haber urnas nin referéndum, pois levaría todo iso os responsáveis políticos do Partido Popular a levar a Policía Estatal e a Garda Civil a unhas actuacións violentas e desproporcionadas, inúteis en máis de 2000 colexios electorais con importante participación da cidadanía. A orde dada ás 13 horas do propio 1 de outubro de retirar os efectivos policiais foi o claro recoñecemento do que dicimos, provocado polas imaxes que deron a volta ao mundo, non polo desmesurado, arriscado e inútil da actuación policial. Non podemos admitir en ese sentido que o Partido Popular emprega solidariedade con axentes efectivos policiais, pois en realidade o que pretende é un parapeto para ocultar erros políticos cometidos. Dito isto, tamén quixera aproveitar os minutos que quedan para matizar algunhas das cuestións que se dixeron aquí. A primeira, decía o voceiro do Partido Popular que ou se está coa lei ou se está contra a lei.
Esta dialéctica de branco e negro pois está superada hai moitos anos, entre outros polo movimento feminista, pero en calquera caso, se vamos a esa dialéctica, eu doulle a volta, ou se está co pobo ou se está contra o pobo, e desde logo mandar os forzos e corpas de seguridade a bater a xente que se resiste pacíficamente, que non responde os golpes, e que esa sexa imaxe que se dá cara fora, desde logo creo que non é o xeito máis procedente, non, para actuar. En segundo lugar, facer un comentario respecto a unha das cuestións que comentaba un dos representantes do SUB, no que sí que podo coincidir. El queixábase pois, das diferencias salariais e laborais entre os membros da Policía Nacional e dos Mossos de Escuadra ou da Archancha. Eu neso coincido con el. Creo que o goberno español paga moi mal os seus funcionarios e maltrata moito os traballadores públicos. E a verdade é que, afortunadamente, hai gobernos, neste caso como a Generalitat, pois que ten outro tipo de tratamento cos seus funcionarios públicos, ou igual que o goberno vasco. A mí o que me gustaría é que houbera un presidente da Xunta de Galiza que habilitase un dos preceptos que sí que xa recolle o noso estatuto, e é ter unha policía galega realmente merecente dese nome, ben dotada, e que se pudera ocupar, entre outras cousas, por exemplo, das competencias de tráfico, que son tan característicamente diferentes en Galiza ao resto do Estado, ou, por exemplo, as competencias en materia forestal, onde é evidente pois, que non nos vería precisamente mal. E, por último, decir que eu respeto a posición do Partido Popular. Evidentemente non a comparto, pero a respeto con independencia, que creo que tamén pues, ten unha parte de instrumentalización política para min evidente, pero pareceme lógica, razonable no contexto no que estamos, que é do debate político. O que non me parece razonable é que se vincule este debate co que acabamos de acontecer dos caixeros automáticos en Santiago de Compostela. Eu creo que houve unha condena unánime do conxunto da corporación. Eu estou absolutamente convencido que non hai ninguén nesta sala que por activa ou por pasiva de cobertura actuacións vandálicas dese tipo, e eu creo, sinceramente, pois que non está á altura de quen emitiu eses xuicios vincular cousas que creo que non se corresponde para nada coa realidade. Gracias, Rubén. Paco. Grazas, señor alcalde. Xa boa noite, compañeras e compañeros da corporación. Para o Partido Socialista, esta moción do Partido Popular fíxome particularmente no que son os puntos do acordo, pois é unha obviedade. E como tal obviedade, a resposta do Partido Socialista é obvia. O Partido Socialista sempre estivo e sempre está pois a carón do respeto e da defensa dun orden constitucional que libre democráticamente este país se ten dado a través das diferentes eleccións e a través do voto libre, insisto, democrático, do que é a súa lei fundamental, que é a Constitución española. E o respeto tamén, obviamente, a todo ordenamento xurídico que se desenvolve a raíz desa lei fundamental, mesmo o respeto a aquelas normas pois que nós non compartimos, pero que son froito pois dun poder legislativo democráticamente elegido. E do mesmo xeito amosamos o noso respeto dentro do ordenamento xurídico a todas aquelas institucións que permiten precisamente a defensa desa Constitución, dese ordenamento xurídico e dese marco de convivencia que nos temos dado libremente. Refírome pois, á posibilidade que o ordenamento xurídico dá de presentar recursos ante os actos das administracións, a posibilidade que o Poder Legislativo dá de modificar, de mudar, de derogar, de aprobar novas leis que entendamos que sexan máis xustas, máis equitativas, máis eficientes. A posibilidade que temos tamén pois, de denunciar, demandar, querellar diante da Administración de Xustiza cando entendemos que se nos ten vulnerado a posibilidade de exercer os nosos dereitos e as nosas liberdades. E por último, digo por último porque é o recurso último que ten o noso Estado de Dereito, tamén os institutos armados, é dicir, as forzas e corpos de seguridade do Estado, que son o último elemento precisamente para a defensa dese ordenamento xurídico, constitucional e democrático. En ese sentido, xa referíndome aos corpos e forzas de seguridade do Estado, non podo evitar lembrar, polo tanto, relembrar aquí, conxuntamente con toda a corporación,
un artigo, o artigo 12, dunha declaración, a Declaración dos Dereitos do Home e do Cidadán, que, como todo o mundo sabe, o documento fundamental, ou un dos documentos fundamentais da Revolución Francesa, no 1789, revolución que consagrou precisamente o principio de que a lei é a garantía dos dereitos dos cidadáns, e que isto foi o que puso fin ao despotismo mesmo, na súa versión máis amable, o despotismo ilustrado. E o que di ese artigo 12 da Declaración dos Dereitos dos Home e dos Cidadáns é que a garantía dos dereitos do home e do cidadán necesita dunha forza pública. Esta forza se institúe, por tanto, para beneficio de todos e non para utilidade de aqueles que a teñen ao seu cargo. A Constitución española, no seu artigo 104, establece que as forzas e corpos de seguridade do Estado, baixo dependencia do Goberno, tendrán como misión protexer o libre exercicio dos dereitos e das liberdades e garantir a seguridade cidadá. A propia lei de corpos e forzas de seguridade considera que a policía, neste caso, é un servizo público dirixido á protección da comunidade mediante a defensa do ordenamento democrático, e que unha das funcións primordiais de todo Estado democrático e de dereito é a observancia do orden xurídico establecido como garantía precisamente do libre exercizo dos dereitos individuais e colectivos. Deixar constancia de que o modelo policial español a partir da Constitución se asenta sobre tres pilares. Primeiro, o abandono do concepto de orde público, sustituído polo de seguridade cidadá ou seguridade pública. Segundo, deslindar claramente as competencias das forzas armadas do que son as forzas e corpos de seguridade do Estado, atribuindo exclusivamente a estes últimos o mantemento da seguridade pública. E que a Lei Orgánica dos Forzos e Corpos de Seguridade, no seu artigo 5.2, establece os principios básicos de actuación dos mesmos, dicindo que se impedirá o exercicio da súa actuación profesional calqueira práctica abusiva, arbitraria ou discriminatoria que entraña a violencia física ou moral, que no exercicio das súas funcións deberán actuar con decisión e a necesaria enerxía sen demora, cando dello depende evitar un grave dano inmediato e irreparable, rexíndose o facer polos principios de congruencia, oportunidade, proporcionalidade na utilización dos medios ao seu alcance, que deberán suxetar a súa actuación aos principios de xerarquía e de subordinación, e que, ademais, son personalmente responsables dos actos que a súa actuación profesional leven a cabo, infrinxindo ou vulnerando as normas legais. E, polo tanto, que cabe, naquele caso de que se sospeite unha desproporcionalidade na administración da forza para a defensa do Estado de Dereito, pois a apertura de expedientes informativos. Polo tanto, insisto, como un resultado obvio desta moción, que é unha obviedade para o Partido Socialista, o noso voto vai ser favorable aos puntos do acordo. Gracias, Paco. Marta Lois, a súa quenda. Sí. Boa noite de novo a todas e todas. Ben, en relación á moción do Grupo Popular para apoiar as forzas e corpos de seguridade do Estado, o Grupo de Goberno de Compostela Aberta pois non comparte a mirande parte das argumentacións e solicitudes que nela están contidas, e imos expoñer toda unha serie de consideracións que van a motivar a nosa posición de voto. Vaya por diante tamén que no noso voto non será en contra dos asentes das forzas de seguridade do Estado, non é un rexeitamento aos asentes, senón que é en contra dos que verdadeiramente toman as decisións, e agora paso a explicar. Ben, en primeiro lugar, esta moción presentada polo Partido Popular, que é unha actuación coordenada en todo o Estado español, constitúe unha verdadeira cortina de fume coa que esta formación política tenta desviar a atención dos verdadeiros feitos preocupantes acontecidos o 1 de outubro, así como tamén a reiterada falta de capacidade para o diálogo, a falta de capacidade no talante conciliador que exhibe o Partido Popular de Mariano Rajoy. Porque o Goberno ten a obriga de facer valer a prudencia que se lle supón e non abusar, como ata agora fixo, activando mecanismos policiais, cando o que, ao noso entender, debería ter buscado son cauces políticos para solucionar un problema eminentemente político que, como vostedes saben, ven de lonxe. Nos entendemos que os problemas non se resolven manu militari, como fai o Goberno de Rajoy, senón que se fai emprendendo o camiño do diálogo,
a iniciativa do Grupo Popular non ten outro sentido, a noso entender, que afondar na ferida causada o 1 de outubro en Cataluña. Estáse pedindo apoio e mesmo literalmente agarimo a uns corpos de seguridade do Estado que foron utilizados e instrumentalizados non para garantir a orde pública, non para combater disturbios, que non era o caso, pois se trataba de movilizacións pacíficas da sociedade civil ou da meirande parte da sociedade civil catalana, senón que tal como figura no párrafo terceiro da súa moción, para garantir o cumprimento da lei. E nós, o Grupo de Compostela Aberta, preguntámonos: foi esta vía realmente adecuada para garantir o cumprimento da lei? E o cumprimento da lei entendido deste xeito como despliegue das forzas de seguridade do Estado no contexto catalán non está limitando os dereitos fundamentais recoñecidos no título primeiro da Constitución española, como, por exemplo, os dereitos á liberdade de expresión, os dereitos de reunión, a liberdade de movimento, etc. A verdade é que se realmente o Partido Popular quere facer un recoñecemento honesto á Garda Civil e á Policía Nacional, debería atender precisamente as súas reivindicacións de equiparación salarial cos corpos de seguridade autonómicos, tal como hoxe tamén sinalaba algún membro da SUD. Unha reivindicación sindical que leva tempo, moito tempo enriba da mesa e que non foi atendida. Se realmente o Goberno quere protexelos, feitos son amores. Uns corpos de seguridade, insistimos, instrumentalizados, que lamentablemente recibiron dubidosas homenaxes de persoas, algunhas delas inclusive con bandeiras franquistas, aupados como se os efectivos da Policía Nacional fosen unha policía de partido, unha policía da ultradereita, fosen cans ao grito a por ellos, como se estivésemos nun partido de fútbol. Estes feitos denotan toda unha falta de respeito aos tratalos como verdadeiros animais de presa. Aí onde verdadeiramente se ven humillados como persoas, como profesionais, os membros dos corpos de seguridade do Estado, señor Hernández. E falando de humillación, tamén lembrar como o goberno de Rajoy aloxou de forma improvisada e forzosa a Garda Civil nun lugar completamente inadecuado, xa na popular e lúdica embarcación cruceiro de Piolín. O goberno español colocou a Garda Civil nun espazo de gran tensión social, nun ámbito onde dende fai anos a Garda Civil non se ocupa como é o da garantía da orde pública en Cataluña. Dende o noso punto de vista, abusou o goberno de Rajoy da profesionalidade e do prestixio das forzas, enviándoas a un conflito que o propio executivo do Estado, pola súa falta de vontade política e diálogo, contribuíron sustantivamente a ampliálo. Cando os intereses partidistas e gubernamentais o requiren, convirten aos corpos de seguridade en corpos épicos, en auténticos heróis, pero ao mesmo tempo, e de forma paradóxica, ven que os critican, como fixo non fai moito a propia señora Cifuentes coa Garda Civil, xusto cando rexistraban as sedes do Partido Popular no marco da Operación Lezo. Respecto aos acordos que solicita o Partido Popular, temos que facer tamén unha serie de valoracións. Por unha parte, vostedes non están pedindo realmente o apoio incondicional á Policía Nacional. Na moción, o que vostedes están pedindo é algo moi distinto. Están pedindo o apoio incondicional ás políticas de orden público do goberno de Rajoy. E ese apoio non o van a ter por parte de Compostela Aberta. Unhas políticas, dende o noso punto de vista, erradas, que lonxe de contribuir á convivencia, dificultana. Todos puidemos ver nos medios de comunicación como a actuación policial superou a orde judicial para retirar urnas e pechar colexios, derivando na violación de dereitos civís, derivando en agresións que atentaron contra a integridade física e moral dos cidadáns e cidadánas e incluíron tamén tratos inhumanos e degradantes. Probablemente o 1 de outubro e a actuación do Goberno Popular nesa data ocuparán algunhas páxinas importantes do informe de Amnistía Internacional no exercicio 2017. Vostedes invocan como testemunhas dos feitos os medios de comunicación e a verdade é que foron moitas as noticias variadas e vertixinosas e moitas veces é difícil distinguir as que nos parecen máis importantes ou menos, as que constitúen información ou as que son simplemente opinión. Convidámolos a que repasen as hemerotecas deses días e que busquen tal vez lonxe dos grandes titulares de portada as noticias que máis importaban para a nosa convivencia, o noso futuro político e as grandes decisións que deben ser tomadas entre todas e todos. Por outra parte, no mesmo acordo da moción, instase ao conxunto das institucións españolas
e cito literalmente, a utilizar con determinación e firmeza os mecanismos de defensa da soberanía do povo español. Bueno, resulta un parágrafo inspirador, especialmente o termo firmeza, é unha expresión que fai resoar tempos antigos e semella que confunden ás veces tamén e tal vez a política democrática cos internados dos anos 50. Ben, para pechar imos expresar o noso sentido de voto, imos votar, como decíamos antes, con voto negativo. Pensamos que os corpos de seguridade non necesitan en absoluto o agarismo repentino do Partido Popular e si necesitan respeito á súa profesionalidade e estar excluídos de instrumentalización de utilizacións partidarias. Precisan dunha verdadeira cobertura ética que impida a identificación dos grupos ultras antidemocráticos coas forzas de seguridade democrática. Eso sí é o que precisan. Vostedes, dende o noso punto de vista, fan un uso espurio dos corpos uniformados e non lles fan ningún favor. Eviten, por favor, dende o noso punto de vista, manipular as forzas de seguridade do Estado, que non se deixan, que non son marionetas. Deixen de esconder, polo tanto, as súas decisións detrás do funcionariado público. Se queren defenderse, empreguen argumentos, ideas, debaten, dialoguen. É unha práctica sinxela e permítanme a brincadeira, é como andar en bicicleta. Se se fixo algunha vez, é fácil facelo de novo, aínda que se leve moito tempo sen practicar. Moitas grazas. Gracias, Marta. Segunda quenda, Agustín. Sí, moitas grazas. Moi brevemente, alguna reflexión, porque creo que, por desgraza, vostedes visualizan un país absolutamente e diametralmente diferente ao que podemos comprobar todos os que, pois, asustados e atemorizados e sorprendidos, podemos ver imaxes nos pasados días e semanas. Para nós, en todo caso, resulta cando menos gratificante que o sindicato principal da policía está de acordo co plantexamento da nosa moción. Por lo tanto, creemos que algo positivo terá. Mire, señora Lois, nun país democrático, cunha democracia que pode ter moitas eivas e pode ter moitas cuestións millorables, iniciar o camiño do incumprimento das leis é perigoso, porque as leis nun Estado de Dereito, lóxicamente, podemos derogarlas, podemos modificarlas, pero dentro da lei. O que aconteceu en Cataluña o día 20 de setembro foi que corpos e forzas de seguridade do Estado, en base a un mandamento judicial, presentáronse cunha secretaria judicial nunha consellería da Generalitat para cumprir un mandamento judicial. E foron acosadas por persoas movidas, incitadas por responsables políticos independentistas cataláns que utilizaron a esas persoas, algunhas delas, non teño ninguna dúbida, que absolutamente bien intencionadas, pero que foron utilizadas por eses responsables políticos para acosar a forzos e corpos de seguridade do Estado que cumprían un mandamento judicial. O día 1 de outubro, os culpables do que aconteceu en Cataluña foron aqueles que incitaron os cidadáns a participar nun referéndum ilegal, pero ilegalizado polo Tribunal Constitucional. Por lo tanto, aqueles que incitaron a participar nese referéndum, lóxicamente, son os culpables. E probablemente algo tamén, supoño que a Xustiza dirá no seu tempo, si tiveron que ver neses feitos actitudes, eso sí, políticas de algúns mandos dos Mossos que non cumpriron a obriga que tiñan ao respecto de evitar a celebración dese acto ilegal. Por lo tanto, nós o único que pretendemos, en primeiro lugar, agradecer o traballo dos servidores públicos, evitar o inicio dunha senda de falar de conflictos, de falar de verbas que nós creíamos xa estaban olvidadas neste país, porque realmente aquí é evidente que hai un conflicto, pero neste conflicto hai persoas que incumpren as leis e hai persoas que tentan, dentro da lei, que o país siga funcionando. Por lo tanto, esa é a única realidade. O resto, pois, é fogo de artificio que utiliza Compostela Aberta e o BNG para xustificar, na miña opinión, o que é injustificable, posto que volvo a repetir, non misturemos as cuestións, as actuacións judiciais,
As actuacións da Policía e da Garda Civil foron consecuencia de decisións de diferentes órganos judiciais, non somente do Tribunal Constitucional, sino tamén de diferentes xulgados da Comunidade Autónoma Catalana. Por lo tanto, nada que decir. O xuiz ordena e as forzas e corpos de seguridade do Estado, lóxicamente, dentro dun Estado de Dereito, a súa obriga é facer cumprir os mandamentos judiciais. Mais nada, e moitas grazas. Moitas gracias, señor Vencela. Sí, moitas grazas, alcalde. Claro, hai formas e formas de cumprir os mandamentos judiciais, non? E eu creo que a forma que se escolleu foi absolutamente desproporcionada. E digo, repito, reitero, non é unha opinión personal, foi tan desproporcionada que hasta o propio delegado do goberno en Cataluña tivo que recoñecer que foi desproporcionada, non? Claro, e especialmente desproporcionada se temos en conta os antecedentes. Mire, eu creo que non hai ningún caso en toda Europa, e incluso atreveríame a decir en todo o mundo, donde nun país saia a rúa 1 millón de persoas durante 6-7 anos consecutivamente e non se rompa ninguna papelera, non? Entón, eu creo que se hai algo do que ten dado mostras o povo catalán durante todo este proceso é dunha resposta absolutamente cívica, pacífica e democrática. A partir de aí, a resposta, pois vostede... Sí, perdón? Digo, a partir de aí, bueno, pois a resposta desde o noso punto de vista non é a correcta. Desde logo, eu podo asegurar ao señor Agustín Hernández que o día 1 de outubro os atemorizados non eran os que tiñan as porras, eran os que recibían os porrazos. Entón, eu creo que reducir toda unha lógica de vos e malos, onde os vos son as forzas e corpos de seguridade e os malos 2 millóns de persoas que intentaron exercer un dereito democrático como é de expresarse nunha urna, pois creo que unha dialéctica pois que non é correcta, non? Non é correcta porque nos vamos ao problema de fondo, e o problema de fondo é que certamente en Cataluña existe un problema político de fondo, e os problemas políticos ou se resolven con política ou non se resolven, e intentar resolver o problema político catalán pola vía judicial ou pola vía policial, pois eu creo que aparte dunha torpeza, pois o único que vai facer é non só non resolver, sino agrandar o problema. Desde logo, creo que o problema do conflito de encuadre desde unha perspectiva nacional de Cataluña non se vai resolver nin con porrazos, nin aplicando o artigo 155 da Constitución, nin metendo na cadea a persoas polas súas ideas políticas, nin moitísimo menos, por certo, ilegando a forzas políticas que non consideremos que o Estado español é unha nación única e indivisible, como insinuou o señor Casado pois hai poucos días, ou como reafirmaba o señor Albiol, non, que o que había que facer era unha reforma da lei de partidos para prohibir a partidos como o que eu represento, pois que non comulgamos con ese tipo de ideas. Creo que o camiño para resolver ese conflito é antagónico do que está percorrendo o Partido Popular, pero en calquera caso, como decía noutra intervención, pois o tempo quitará e dará razóns. Por último, eu que lle emplazo ao señor Agustín Hernández que si realmente está preocupado por este tema, eu creo que os traballadores representados polo SUP fixeron bastante fincapé nunha das reivindicacións que a mí me parece das máis razonables, que son as súas condicións sociolaborais, non? Entón, eu emplazo a que traia para o próximo pleno unha moción para demandarlle ao presidente do goberno español que teña un trato realmente decente con eses traballadores públicos e co resto, e que equipare tamén as súas condicións laborais a outros corpos que hai dentro do Estado español dirixidos por outros gobernos, non? Bueno, a partir de aí, pois, hai cousas dese tipo que poderemos falar. Se o que se nos pide a nós é un apoio incondicional á actuación policial o día 1 de outubro, desde logo, pois non hai. Señor Paco Reyes. Marta Lois. Sí, bueno, moi brevemente, eu tampouco quero abondar aquí en aspectos que tamén acabo de escoitar en palabras de Rubén Cela, pero é certo que o Partido Popular utiliza sempre o relato maniqueo contra min, comigo contra min, coa lei ou contra a lei, e pechando non todo o tema da política. Pero non quería rematar sin engadir, señor Hernández, que o seu partido moitas veces fai un uso abusivo con esa frase de cumprir a lei, hai que estar coa lei, e algo que soa realmente un pouco tamén raro e exquisito vindo tamén de alguén que milita nun partido político que hai que recordalo porque está aí, que milita no primeiro e o único partido político imputado
E entendo que cando un partido político está imputado por incumprir a lei, presuntamente. Son numerosos os cargos do Partido Popular que teñen sido imputados e condenados por incumplir vamos a ver, van a deixar claro, condenados por incumplir a lei. Mira, eu creo que despois de ter escoitado o que escoitei respecto a min, o mínimo que pode facer é deixala falar, vale? Repito isto último, son numerosos os cargos do Partido Popular que teñen sido imputados e condenados por incumplir esa lei a que apelan tantas veces. De facto, neste momento, no Concello, o señor Conde Roa, o señor Espadas, o señor Currás, o señor Albino Vázquez, compañeiros seus, baixo suspeita, algúns deles condenados por incumplir a lei. Non sei se estos nomes son coñecidos en este momento para o Partido Popular, porque son persoas militantes do Partido Popular. Por outra banda, hai que lembrar a Operación Pokémon, a Operación Manga, a Operación Patos, a Operación Campeón, a Operación Carioca, a Operación Arena. Seguro que se lle fan tamén coñecidas estas investigacións levadas adiante a través da Policía Nacional e da Garda Civil, seguro que se lle fan coñecidas porque en todas elas tamén aparecen persoas implicadas que son membros do Partido Popular. Así que cando falemos de cumplir a lei, por favor, eu creo que hai que ter unha certa humildade ou rebaixar ese tono, apelar a lei con mayúsculas, non? Para que non fagamos un uso abusivo e incurramos en contradicións. Moitas grazas. Señor secretario, pasamos á votación. Entendo recitada a emenda polo propoñente do BNG. Entendo recitada, sí, señor. Además manifestou o propoñente. Votos a favor da moción do Grupo Popular para apoiar e respaldar as forzas e corpos de seguridade do Estado como garantes do Estado de Dereito. Votos a favor. Grupo Popular. PSOE. Votos en contra. Compostela Aberta. BNG. Produce ese empate que volve a repetir a votación. Votos a favor desta moción para apoiar e respaldar as forzas e corpos de seguridade do Estado como garantes dos Estados de Dereito. Votos a favor. Votos en contra. Mantense o empate. Decide o señor alcalde con voto de voto en contra. Que vota en contra, por lo tanto queda rexeitada a moción. A seguinte moción é do Partido Popular para solicitar a adhesión ao convenio marco para a captación de investimentos asinado pola Xunta e a FEGAM. Sí, moitas grazas. Unha cuestión previa, cando Compostela Aberta non ten argumentos no debate que se trata e tira do pasado, gustaríame decir que en relación coa honorabilidade deste grupo municipal do Partido Popular non imos a admitir nin calar cando vostedes cuestionan a mesma, porque a nosa honorabilidade, que eu saiba neste mandato, é superior á súa, porque ningún concelleiro deste grupo tivo que pasar polo xulgado e algún de vostedes sí que tivo que pasar. Eso que quede claro, non? En todo caso, agora imos falar de algo máis interesante e non imos falar do pasado, porque, lóxicamente, o pasado dá para o que dá. Vostedes están sentados ali, probablemente, entre outras cuestións, por ese pasado. E, polo tanto, pois, home, algo máis de argumentos e menos demagoxia ao respecto do pasado. Volvo a decir, a nosa honorabilidade é superior a vosa. A nosa é superior, porque nós non pasamos polo xulgado, e o señor Duarte sí. E o señor Duarte sí. É así. Ben. Neste mandato o señor Duarte pasou polo xulgado. Que quere que lle diga? Bueno, imos a falar de futuro e imos a falar de empresa. Esta moción que presentamos propón que o Concello de Santiago se sume ao programa posto en marcha pola Xunta de Galicia para a captación de investimentos que repercutan no tecido empresarial e na economía local, que creo que debería ser o importante para calquera goberno responsable. O obxectivo non é outro que facer deste Concello, do Concello de Santiago, un Concello atractivo para asentamento de empresas. No marco dese obxectivo, pasado desde outubro de 2017, asinose un convenio de colaboración entre a Xunta de Galicia e a Federación Galega de Municipios e Provincias, FEGAM, no que se creou a figura dos concellos que fan
Empresa en Galicia, Concello Doing Business en Galicia, co fin último, como dicía, de propiciar unha maior atracción de novos investimentos a Galicia. A asinatura deste convenio é unha mostra do compromiso co progreso económico e social dos concellos, que trae, ademais, beneficios para os propios concellos que se adiran, posto que terán preferencia nas axudas autonómicas destinadas a impulsar a industria, o emprego ou o emprendemento. Conforme ao compromiso asumido, un concello que fai empresa en Galicia será aquel que, dentro das súas posibilidades legais, e ofreza ás empresas que vayan a instalarse en alguna das áreas empresariais radicadas no seu ámbito rebaixas de ata o 95% no imposto de bens inmobles, o imposto de actividades económicas e o imposto sobre construción, instalacións e obras. Estas bonificacións non son gratuitas, sino que están condicionadas a un compromiso de creación de emprego por parte das empresas. Deste xeito, as empresas poderán beneficiarse de ata o 95% de bonificación cando o proxecto implique a creación de máis de 20 postos de traballo, ata o 75% cando supoña a contratación de entre 11 e 20 persoas, e como mínimo beneficiaránse dunha rebaixa do 50% nestes impostos si son ata 10 o número de empregados previstos. Outro dos compromisos que asumen os concellos adheridos a esta iniciativa da Xunta de Galicia é non exixir a taxa por licenza de obras e apertura en todos os proxectos empresariais vinculados aos obxectivos de Industria 4.0 ou da RIS 3, Estrategia de Especialización Intelixente e Investimentos en I+D+I. Tamén, en consonancia coa axilidade administrativa que persegue a estrategia autonómica, a concesión das licencias de obra maior deberá tramitarse nun prazo máximo de 30 días naturais desde que se disponda a documentación completa e de todos os informes sectoriais preceptivos. No relativo ao solo industrial, os municipios que sexan titulares de parcelas, como é o caso do noso concello, tamén deben adoptar o compromiso de fixar prezos competitivos establecendo bonificacións ou permitindo o dereito de superficie. Ao mesmo tempo, e de acordo con este convenio marco, os concellos adheridos vanse beneficiarse das medidas que a Xunta poña en marcha para apoiar o tecido empresarial, é dicir, nas axudas autonómicas destinadas a impulsar a industria, o emprego ou o emprendemento, estes concellos terán preferencia cando as convocatorias sexan en réxime de concorrencia competitiva. Para o Concello de Santiago consideramos que é unha boa oportunidade para incrementar o atractivo de moito solo empresarial que aínda ten disponible. Compre ter en conta que alrededor da metade da superficie de área empresarial da Xionlla, onde se manteñe en oferta alrededor dunhas 90 parcelas, están a disposición de novos emprendedores e novas empresas que ali poidan asentarse. Unha oferta de beneficios fiscais por parte do Concello viría a incrementar os factores positivos que está a ofrecer a Xunta a través do aluguer con dereito de superficie ou as bonificacións do 30% no prezo de venda das parcelas, incrementando as posibilidades de asentamento de novas iniciativas. Santiago, na súa condición de capital e pola súa posición estratégica, ten a oportunidade de aumentar a súa contribución ao crecemento económico que se está a registrar no conxunto de Galicia cun ritmo superior ao 3% nos últimos 3 anos, con varios exercicios batendo marcas de exportacións e recuperando case a metade dos empregos perdidos durante a crise. Dende Santiago debemos, polo tanto, consolidar esta mellora económica atraendo novas empresas, investimentos e emprendedores e, en consecuencia, máis emprego, achegándolles máis incentivos fiscais, menos papeleo administrativo e unha oferta de solo industrial coas millores condicións. A consolidación da recuperación económica necesita do fortalecemento e millora da competitividade do tecido empresarial afincado na comunidade galega, así como da chegada de novas empresas que contribúan a impulsar os nosos sectores productivos e favorezan a xeración de valor engadido, así como a consolidación do emprego de calidade. Sirva de exemplo que durante o pasado ano 2016 o investimento productivo estranxeiro en Galicia aumentou máis dun 35%. De feito, se comparamos o ano 2015 fronte ao 2016, pasamos de 86 a 118 millóns de euros. Ademais, no primeiro semestre de 2017, a comunidade galega ten captado xa preto de 90 millóns de euros de investimentos. Consideramos que Santiago, con esta iniciativa, debería e debe sumarse a esta liña positiva de captación de investimentos. Para iso é fundamental crear o contexto máis favorable para desenvolver proxectos estratégicos na actividade empresarial, e creemos que neste sentido a Xunta de Galicia ten aprobada unha iniciativa de gran valor como é a Lei de Emprendemento, e este convenio marco podería permitir que o Concello de Santiago poida aproveitar esta oportunidade. Por iso traemos a este pleno esta moción. Moitas gracias, a máis nada. Goretti. Sí,
Ben, eu hai algunhas cuestións relativas a esta moción polo protocolo que significa o protocolo asinado no seu momento, tamén todo hai que dicilo, antes mesmo de aprobar a lei, xa se asinou o protocolo, que eu creo que merecerían un informe técnico. Desde logo hai algunhas cláusulas que son, polo menos eu teño algunhas dúbidas a respecto da súa legalidade, creo que debería de deixarse sobre a mesa e de traelas acompañadas de informes técnicos, pero independentemente diso, se sí ou non, quero comentar 3 ou 4 cuestións a respecto desta proposta, desta moción, e tamén do que significa esta lei de chamada de iniciativas de fomento de iniciativas empresariais, que ten pouco realmente diso desde algunha perspectiva. Por un lado, esta proposta e o protocolo que está detrás o que fan parece que descargar a responsabilidade justamente de fomentar a implantación de industrias nos concellos. Os concellos xa fan bonificacións, os concellos xa teñen unha preocupación grande para que as empresas se instalen no territorio. Parece que se colle ese proceso, esa preocupación pola deslocalización, que é certo que benvido e benvidas todo o mundo a iso, mais o certo é que o que temos detrás dese proceso son cuestións moito máis xerais que deberían de abordarse pola Xunta desde unha perspectiva que supere. Non son os concellos os máximos responsables, teñen que ver con políticas de desenvolvemento económico, de apoio ao tecido productivo, de financiamento, de infraestructuras de comunicación. A verdade é que a inmensa maioría das cuestións que teñen que ver aquí non están relacionadas directamente cos concellos. En certa maneira tamén esta proposta vai contra a autonomía local, porque debe ser cada concello o que marque en función das súas necesidades, do tipo de industria que pretenda asentar, o que marque, o que decida que tipo de bonificación debe facer, en que contía, de que maneira. O lóxico é que haxa aí unha autonomía para que cada concello decida que quere facer e como, e que se estude, por suposto, para favorecer esa posibilidade de acoller máis empresas. Ademais, é un protocolo, é un carácter declarativo únicamente, ou seja, que non implica nada, e por iso é raro que un protocolo deste tipo, un protocolo que se aprobou antes, finalmente, de chegar á lei, logo veña unido a un comportamento que, desde logo, non sei, desde o punto de vista ético, desde logo, non sei se é moi sostível, esa obriga dos concellos a asumir unha marca, porque tamén os concellos, ao final, até están limitados a ter a súa propia marca de difusión, é unhas bonificacións concretas, ao final que se lles van dar unha discriminación positiva, pero non sabemos para que, na concesión de subvencións que non se determinan cales son, nin cantas son, igual resulta que non veñen, a verdade que é extraño, non? E como é extraño que esa marca, a denominación desa marca non é inocente, desde a miña perspectiva, xa que antes tamén se falaba de cuestións de lingua, que esa denominación da marca, fixadevos, que é Doing Business, Concellos Doing Business Galicia. Claro que o que está detrás diso é que é unha lei, a lei da que estamos a falar, a lei a que nos sumaríamos, unha lei que implanta un modelo industrial clarísimamente que non aposta porque os ciclos productivos rematen no noso país, porque se cree e que se apoia o noso propio tecido industrial. É unha lei que o Partido Popular está defendendo absolutamente en solitario desde o punto de vista político e desde o punto de vista social. Hai unha denuncia moi forte desde onde, coa excusa da deslocalización, desa preocupación, o que se está facendo é introducindo profundas modificacións legislativas en normas que son moi importantes para nós e deixando desprotegido cantidade de elementos importantes para nós desde a perspectiva do patrimonio, desde a perspectiva do medio ambiente, desde a perspectiva dos intereses sociais. A verdade é que a partir desta lei, ao final, mesmo se hai criterios contrarios da Consellería de Industria, contrarios aos informes preceptivos que resulten negativos, os proxectos poden seguir adiante. É a verdade unha lei que promove unha desregularización total do aproveitamento eólico, da minería, dos montes, e que mesmo incumpre normativas ambientais europeas. Son medidas absolutamente contradictorias con recentes directrices aprobadas pola Comisión Europea para xustamente evitar a concentración da propiedade das terras, de evitar monopolios, da especulación de produtos. É, desde logo, unha lei que ao final acaba facendo, acaba sendo escandalosa nestes momentos xustos, porque, claro, acabamos de pasar, e logo ímolo debater, acabamos de pasar por un episodio moi dramático referido aos nosos montes e aos lumes destes días, e esta lei xustamente incide no modelo que nos
nos levou a esta situación, na desregulación, na arbitrariedade, no desequilibrio territorial, no desmantelamento dos montes comunais, na desprotección ambiental, na ausencia de participación pública da administración, no baleirado competencial, en afastar as decisións dos concellos, dos colectivos e das persoas afectadas, en abrindo a porta á instalación de biomasa non tradicional, na desordenación no monte. Non sei, a verdade, non sei se a lei, penso que xa moita xente pensa que no fondo o que se está querendo apoiar con esta lei o caso de Ence, por exemplo, se é que está detrás de que cuestións ou como para que chega unha lei que é a verdade, unha lei continuamente está xustamente atacando os grandes elementos que deberían de xustamente levar unha dirección completamente contraria, non está garantindo para nada o desenvolvemento o apoio económico, e o que está facendo é non ir aos problemas de fondo. Os problemas de fondo son dificultades de acceso ao crédito, sobre todo por parte das pequenas empresas. Claro, hai un problema gravísimo relacionado con este contexto de concentración bancaria, con estas vendas que xa sabemos que é o que se están facendo, así que realmente o que se fai con esta proposta legislativa é modificar de maneira discrecional e sen consenso leis de moi diferente ámbito que, aproveitando que se vai por aí, o que se fai é xustamente facer unha lei que sirva para deixar moitísimos dos nosos sectores, no referido sobre todo, xa digo, a natureza, a medio ambiente, a patrimonio, absolutamente desprotegidos. Por tanto, non imos apoiar esta proposta, esta moción. Xa digo que, en todo caso, entendemos que debería ser algo totalmente potestativo por parte dos concellos, e non entendemos tampouco ese intento, esa presión feita sobre os concellos para que teñan, digamos, que se queren ter unha certa discriminación positiva na recepción dunhas subvencións que non se sabe cales son, que teñan que ao final asumir, introducirse nesta marca, en vez de poder de maneira autónoma decidir que é o que queren facer e que queren bonificar e como. Gracias, Goretti. Don Paco Rey. Gracias, señor alcalde. Ben, non ímonos centrar no debate concretamente da moción, que é se nos adherimos ou non a ese convenio marco firmado ca CEGAM. Si tiveramos que falar dun apoio á lei de fomento e implantación de iniciativas empresariais, a nosa intervención sería completamente distinta e o noso voto sería desfavorable. Pero imos falar concretamente da proposta concreta. Bueno, é certo que un dos problemas que teñen as empresas de nova creación é precisamente as barreiras administrativas. No libro verde da Unión Europea con respecto ao espírito empresarial de Europa amosa que é o 69% e digan que este é un dos problemas. Sorprende a solución que plantexa neste caso o Partido Popular, porque nos fala de xanela única. Eu veño escoitando de xanela única dende que Fraga era presidenta da Xunta de Galicia. Esa é a realidade. E ainda estamos esperando de verdade unha xanela única que funcione. E outra cuestión da que non se fala en absoluto nin no convenio, e dende logo na moción, lóxicamente, é a falta de disponibilidade financeira, que para a maior parte dos empresarios falan de que se para o 76% un dos graves problemas para emprender. Poderíamos por moitísimos exemplos, como por exemplo de Finlandia, co acceso aos microcréditos e demais. Outro é o problema de eliminar as cargas empresariais para aqueles que son empregados, deciden pasar a ser empresarios, pero ademais manteñen a súa condición de empregados, como por exemplo fai Francia. Non se contempla para nada esa situación, nin se fala tampouco das solucións que pode dar os distritos industriais de Italia conformando unha rede, tampouco se fala. Nin se propón tampouco a posibilidade de crear unha oficina de arraigo empresarial para que as empresas con máis dificultades derivadas particularmente da actual situación económica poden evitar o seu peche e non se deslocalicen. Con respecto ao precio do chan, pois, para nós non deixa de ser unha certa satisfacción, porque eu lembro o que foi parlamentario desta cidade no grupo parlamentario no Parlamento de Galicia, Xosé Antón Sánchez Bugallo, polo grupo socialista, e o certo é que presentou, se non lembro mal, ata 5 peticións
para unha modificación do precio do chan e incorporar ademais diferentes formas de pagamento, e se lle dixo sempre que non. A verdade é que houve que ver que el deixaba de ser diputado parlamentario do grupo parlamentario do PSDG para ver que se mudaba esa situación. Por lo tanto, benvidos a petición que durante tanto tempo se pediu e que non se deu ata recentemente. Por certo, tamén hai que decir que seguimos tendo un problema de comparativa con Norte de Portugal, porque les teñen un precio prácticamente simbólico e, por lo tanto, sigue sendo máis atractivo nese sentido. Eu entendo dúas cousas. A primeira é que o Partido Popular sempre plantexa, con respecto a estas cuestións, o problema da deslocalización, e plantexa sempre que iso se debe a dous elementos fundamentais, non? O primeiro, a desregulación do emprego, é dicir, que se cobre menos, que se poda competir con outros mercados laborais, obviamente os asiáticos, vale? E por outra banda, a disminución, obviamente, tanto de salarios como de calidade de vida e de dereitos laborais dos traballadores, e por outra banda, menos impostos, non? Esquecen que tamén pode ser por acceso a novos mercados, que pode ser por carencias en formación de capital humano ou por baixa inversión en investigación e desenvolvemento condicionada ás propias empresas. A verdade é que, efectivamente, o esforzo neste convenio recae fundamentalmente sobre os concellos, vale? Nós non estamos en desacordo con que se baixen os impostos como un elemento de atractivo ás empresas. De feito, nós, cando presentamos a nosa proposta para as ordenanzas fiscais de 2016, incorporamos moitas destas, ademais, con ese motivo, pero non deixa de ser sorprendente que, fundamentalmente, o peso recae sobre os concellos. Porque, claro, o que ten que facer a Xunta é, por unha banda, unha discriminación positiva a favor dos concellos solicitantes de subvencións destinadas a investimentos. Imos ver como iso se desenvolve, poder integrar o chan industrial no observatorio de chan empresarial, de solo empresarial, e despois a creación dunha marca territorial, que imos ver cal verdadeiramente é a proxección que plantexa. De todas maneiras, sobre as posibilidades que ofrece para os propios concellos o desenvolvemento dos seus propios compromisos, nos estamos de acordo. O único que decimos é que, efectivamente, o noso voto vai estar condicionado aos informes favorables de tesorería e de intervención, lóxicamente. Moitas grazas. Gracias, Paco. Marta Loes. Sí, boa noite de novo. Ben, dende o Goberno Municipal entendemos que as iniciativas destas características que afectarían ao conxunto do tecido económico municipal deberían ser estudadas no marco do grupo de traballo constituído no mes de xaneiro deste ano tras a sinatura, como ben saben, do acordo de colaboración entre o IGUS, o IGAPE, o Concello de Santiago, a USC, a Cámara de Comercio e a Asociación Empresarial do Polígono do Tambre. O Grupo Municipal do Partido Popular, como ben sabe, forma parte desta mesa de traballo, polo que pensamos que precisamente ese o foro no que debería presentar esta proposta, que tería que ser estudada polas diferentes entidades ali representadas para que pudesen valorar a pertinencia ou non de que o Concello se aderixe ao convenio marco de investimentos. Nos entendemos que non é admisible pretender que Santiago de Compostela ou calquera outro municipio cun peso económico e empresarial considerable sacrifique unha parte significativa dos seus recursos fiscais propios para entrar en pé de igualdade con concellos moito máis pequenos, obtendo a cambio só unha preferencia que nos igualaría a esos outros concellos nun reparto de fondos públicos da Xunta que sempre se caracterizaron, discúlpenme vostedes, pero é así, en máis do Partido Popular pola súa discrecionalidade e moitas veces falla de transparencia. Parece mesmo unha iniciativa política da Xunta para discriminar a determinados gobernos urbanos, unha especie tamén de vendetta contra a cidadanía que en 2015 optou por non outorgarlles a confianza nas urnas. Tampouco vemos positivo dende o goberno municipal un marco no que se iguala a todas as posibles iniciativas empresariais con independencia do seu sector de actividade, da súa orientación estratégica ou da súa integración co proxecto de cidade e co medio ambiente. O noso compromiso firme e efectivo co fomento da iniciativa empresarial exercémolo de forma responsable e coherente, tendo ben claro cales son os obxectivos que se queren conseguir e as estrategias que se teñen que seguir para conseguilos. Procuramos un crecemento do tecido empresarial
que sexa ordenado, diversificado, competitivo e sustentable. E por iso apostamos por sectores innovadores, xeradores de riqueza e postos de traballo de calidade. Entre esos sectores, como ben saben, nesa mesa falouse e acordouse que dous dos sectores estratégicos son o sector da madeira e o sector da biotecnoloxía, os dous para Compostela. Pero, bueno, precisamente hoxe, tamén cando o Partido Popular vende a aprobar en solitario no Parlamento de Galicia unha lei de depredación do territorio, cobra máis sentido cal é a política industrial dos populares para o noso país. Vender a nosa terra a calquera prezo. Non só pretenden permitir que se implanten en Galicia empresas extractoras e destructoras de paisaxe, contaminantes e perigosas, senón que aínda por riba pretende que os e as contribuintes galegos paguemos en forma de rebaixas fiscais incentivos adicionais para esta catástrofe. Rebaixas fiscais que, por certo, alguén terá que asumir, probablemente as nosas fillas, os nosos fillos, ou os nosos netos ou netas, en virtude desa política popular, populista de pan para hoxe e fame para mañá, diferindo os ingresos fiscais do presente para convertelos en débeda pública que arrastraremos durante décadas. Ben, por todos estes motivos, o Grupo de Goberno de Compostela non vai a votar a favor desta proposta. Gracias, Marta. Agustín. Sí, moi brevemente, moitas grazas, señor alcalde. A verdade é que, señora Lois, eu que teño por costume, cando vou a un acto, atender as intervencións, pois, home, estou satisfeito que cando vostede vai a esas entregas de diplomas nos obradoiros que otorga a Xunta de Galicia a este Concello, prácticamente os mesmos, incluso con alguna achega a maiores dos que otorgaba co goberno do Partido Popular, pois vostede non traslade estas verbas ao respecto da política de subvencións da Xunta de Galicia, non? Porque cando menos sería unha mala educación pola súa parte, non? Eso ante todo. En todo caso, a verdade é que é sorprendente que tanto a señora San Martín como vostede mesma, incluso algo menos intensamente o señor Reyes, aludan a que é necesario un informe técnico, que necesita informe da intervención, cando temos aprobado, teñen vostedes aprobado neste pleno acordos unha legalidade máis que dubidosa. Pero, bueno, aquí o que se trata é simplemente de asinar e adherirnos a un protocolo, por certo, que eu saiba asinado libremente polo presidente da FEGAM, que creo que é membro do Partido Socialista de Galicia, para que o Concello poida facilitar o asentamento empresarial. Por lo tanto, é o de que se trata. Non se trata de falar de ninguna cuestión a maiores, inda que, lóxicamente, sí que creo que é importante facer alguna referencia pois a ese debate que non imos manter, porque vostedes retiraron esa moción, pero que sí que fixo alguna reflexión ao respecto, tanto a señora San Martín como vostede, señora Lois, non? Falar de unha lei que permite a depredación do noso territorio é faltar a verdade. É faltar a verdade, porque, miren, a lei que aprobou o Parlamento de Galicia, coa maioría que deu o pobo galego, porque, miren, é que o 47% dos votos, é así, 41 diputados, o que pretende é simplificar os trámites administrativos, non elimina ningún trámite administrativo, facilitar o acceso a solo industrial e ofrecer máis incentivos fiscais no ámbito da Xunta de Galicia e, por que non, tamén no ámbito dos concellos, ligado á creación de emprego. Por certo, no relativo aos aproveitamentos forestais e as cooperativas, que é un tema que tamén vostedes critican, que si é ENCE, que si facilita a tramitación administrativa das cortas no eido forestal, pero non elimina as autorizacións, as facilita. Por certo, aquí hai un concelleiro de Medio Ambiente que sería un alumno aventaxado desa política ultraliberal que dicen vostedes, porque fixo ou autorizou, ou non sei se autorizou unha corta, pois incluso de xeito máis expeditivo do que prevé a propia lei. Os feitos nos remitimos. Lamas de abade. Polo tanto, alcalde. Pido disculpas. É así, aquí hai unha tala autorizada de un xeito máis exprés que o que prevé esta lei depredadora do territorio da Xunta de Galicia. Por lo tanto, insisto, nós o que pretendemos é que o Concello sexa un Concello atractivo para o emprendemento na cidade. Adherirnos a un convenio que está asinado, que creo que é o único que pois engade é facilidades ás empresas para que se instalen ligadas á creación de emprego. Supoño que se estamos todos preocupados coa creación de emprego, o lógico sería votar a favor. Moitas gracias e máis nada. Goretti.
Sí, eu únicamente dúas cuestións sobre este tema xustamente do emprego, non? Claro, o certo é que nesta lei eu creo que sí que é o debate, claro, esta lei, o apoio a esta lei que se quere facer a través deste protocolo, non deste convenio, dun protocolo que non significa, como ben di o protocolo ao final, ningún tipo de compromiso, é simplemente unha declaración sen ninguna eficacia, sen ningún tipo de obriga, pero o que se fai é, por un lado, hai esas declaracións de proxectos empresariais singulares onde se reducen os trámites á metade, onde todo decide o Consello da Xunta en exclusiva e, por tanto, o certo é que é algo que nos deixa nunha situación terrible onde se reforza esa figura dos proxectos industriais estratégicos, onde, ao final, pois sí que se abren esa porta que as grandes empresas sexan un apoio ás grandes empresas para que veñan aquí a esquilmar os nosos recursos, onde o que se fai é, pois, ninguna soa medida para favorecer que o peche dos ciclos productivos se fagan no noso país, ninguna soa medida para garantir o reequilibrio territorial, non hai actuacións específicas para desenvolver a industria do sector primario, nin actuacións específicas para reverter e recuperar a deslocalización a Portugal, aínda que se di que vai ser para iso, pero logo ninguna soa medida para iso. Non se contempla ningunha actuación específica para fixar ou mellorar o emprego de calidade, non hai actuacións para o desenvolvemento do valor engadido, nin fomentar I+D+I, nin colaborar co sistema universitario. A verdade é que, desde a nosa perspectiva, non ten, é unha lei, xa digo, feita en solitario, é certo que ca maioría do Partido Popular, pero unha lei que con toda a contestación social de absolutamente tantos grupos, tantos colectivos, con esa soidade do Partido Popular, é unha lei que se verá tamén co tempo, que é unha lei que vai supor moitísimos problemas, e moitísimos problemas, xa digo, relacionados con cuestións que a todo mundo nestes momentos nos deberían de aterrar, cuestións que teñen que ver xustamente cos nosos montes, co noso medio ambiente, co noso patrimonio. A verdade é que mete medo que se poida manter esta lei aínda nestes momentos despois dos lumes, dos incendios e da situación tan terrible que acabamos de vivir. Paco, algo que decir? Marta Lois, nada que decir? O noso voto en contra. Vale. Señor... Sí. Votos a favor para solicitar é unha moción do Grupo Popular para solicitar a adhesión ao convenio marco para a captación de investimentos diseñados pola Xunta e a FEGAM. Votos a favor? Grupo Popular e PSOE. Votos en contra? Compostela, Berta, BNG. Hai un resultado de empate, hai que repetir la votación. Votos a favor. Votos en contra. Voto de calidad alcalde en contra. Quedaría rexeitada a moción. A seguinte moción do Partido Socialista para consideración do cambio da regulación de usos da sala Agustín Magán. Señor Paco Reyes. Sí, gracias, señor alcalde. Novamente, boa noite. Bueno, reunidos ca Asociación Veciñal de Santa Marta, nos transmitiron a súa inquedanza con respecto a un cambio nos usos que atopan eles na sala Magán do Centro Sociocultural de Santa Marta, no que eles viñan desenvolvendo actividades para os veciños e as veciñas. Falamos facilmente de 25 ou 30 persoas que participaban en actividades de pilates, zumba, etc. E que neste momento a Sala Magán está adicada como local de ensaio para compañías de teatro, que son compañías non públicas, senón compañías privadas. De feito, eles manifestaban que un grupo amateur tiña solicitado, un grupo amateur de teatro tiña solicitado poder tamén ensaiar na Sala Magán e non se lles autorizou. E esta asociación de veciños o que está desenvolvendo as súas actividades nun antigo galpón do Burgo das Nacións de 1966. Eles plantexan a posibilidade de poder compartir alo menos espazo nesa Sala Magán para poder desenvolver as súas actividades. Pediron paralelamente a posibilidade de facelo na Casa das Asociacións de Cornes. Tamén se lles dixo que non estaba axeitada a
a Casa das Asociacións para estas actividades, e, polo tanto, a Asociación de Veciños o que pide é esa posibilidade de compartir o espazo, partindo de que os grupos de teatro son grupos privados, ensayan na Sala Magán, fan as representacións fora da Sala Magán, e nesas representacións, obviamente, como grupos privados, pois cobran, non? O seguinte tamén é solicitar un espazo cuberto en alguna das parcelas que ten o Concello, que no seu momento se lles prometiu, mesmo se falou de 106.000 euros para o seu desenvolvemento, a súa cobertura, para facer pilates, mesmo un frontón, e polo tanto solicitan tamén esta posibilidade. Do mesmo xeito, tamén solicitan unha cuestión clara que é a instalación dun parque biosaudable na zona. Nos entendemos, xa o dixemos noutra ocasión, que isto é unha cuestión de promoción de saúde e prevención de enfermedade, polo tanto, entendemos que debería ser un programa financiado por parte do Concello para ir estendendo por todos os barrios este tipo de parques biosaudables. E, volvendo novamente ao Centro Sociocultural, plantexaban cuestións que nos puidemos, os tres membros do Grupo Socialista, puidemos evidencialo ali, que é unha falta clara de alumeado cando baixa a luz solar, e, por outra banda, un arranxo das beirarrúas, que algunhas delas, particularmente para a xente maior, pois se fan perigosas, e, por outra banda, tamén unha pasarela que permita chegar á entrada do Centro Sociocultural de Santa Marta, precisamente tamén para este tipo de persoas que poden ter dificultades de mobilidade. Polo tanto, nos o que pedimos, e concretamente o que di a moción, que se reconsidera a regulación aprobada para a utilización da Sala Agustín Magán do Centro Sociocultural de Santa Marta, priorizando a necesidade de espazos para o desenvolvemento de actividades da Asociación Veciñal do Barrio, que o Goberno Municipal estude e valore a necesidade de construir un espazo cuberto para a realización de actividades múltiples en calquera das parcelas municipais do entorno de Santa Marta, lóxicamente, que o Goberno Municipal contemple nos orzamentos 2018 unha partida para a instalación dun parque biosaudable en Santa Marta, e que o Concelleiro de Obras dé as instruccións necesarias para que se proceda a reparación das beirarrúas dese ámbito, así como a mellora do alumeado público e a instalación dunha varanda no acceso ao Centro Sociocultural. Moitas gracias. Gracias, Paco. Sí, a ver, desde Benega estamos de acordo coas propostas de resolución desta moción, mais quería facer relación a unha cuestión que, bueno, tal e como estaba aí na exposición de motivos, polo menos non, bueno, tiña unha cuestión que quería matizar, pero agora polo que acaba de comentar Paco Reyes, o portavoz do PSOE, tamén me quedo aí ca dúbida, non? Con anterioridade a esta moción nos presentamos unha pregunta o 9 de xaneiro de 2017 xustamente polos problemas que naqueles momentos que nos transmitía a veciñanza que había, xustamente a respecto de poder facer ali actividades de teatro amador cando comeza o proxecto de residencias artísticas, non? Que se fomenta desde o propio Concello. E unha vez que formulamos aquí esta pregunta, falamos varias veces despois con posterioridade, e parece que se resolveu esa situación. Non sei se ao mellor este é outro grupo, non sei se que hai varios ou que, pero parecía que nese momento, tal e como estaban, porque eu entendo que ten que ser compatible unha sala tan boa como a Magán, que moitísimas veces está infrautilizada, que se pode utilizar para residencias artísticas, que eu creo que é unha proposta interesante, que está ben que ali poidan ir os grupos a facer os seus ensaios, que se dea esa opción, aínda que entendo tamén, por suposto, que deben ter prioridade as asociacións veciñais, a xente que está xustamente no barrio e que ten que facer un uso máis habitual. Eu entendía que chegaran a un acordo no tema de teatro, digo, eu penso, vamos, polo menos a min o que me trasladan, e aínda hai pouco tempo, é que sobre iso había acordo nos horarios feitos para que puidesen, e que a ese sentido, no sentido do teatro amador, máis ou menos, que ese tema quedara resolto, non? De calquera maneira, tal e como están formulados o que son as consideracións, que se prioriza a necesidade de espacios para o desenvolvemento de actividades da Asociación Veciñal do Barrio, estamos de acordo, así que, sen entrar xa no que se di na exposición de motivos, creemos que iso ten que ser a prioridade, entendendo tamén que a proposta de residencias artísticas é interesante e que debía ser compatible. E co resto tamén das medidas que se propoñen estamos de acordo, así que vamos votar a favor da proposta. Gracias, Goretti. María Antón. Grazas, alcalde, boa tarde de novo. Pois nos imos apoiar esta moción do Grupo Socialista porque somos tamén conscientes das demandas que a Asociación de Veciños realizou o Goberno
e que hoxe forman parte desta moción do Partido Socialista precisamente porque non foron atendidas. Demandas, como ven de relatar o portavoz do PSOE, de diferente índole, pero que todas de algún xeito xirán alrededor das actividades de ocio saudable e o Centro Sociocultural de Santa Marta. Este Grupo Municipal do Partido Popular, como dixen, apoiará a moción do Grupo Socialista, pero sí que quero chamar a atención sobre o primeiro punto da mesma, que se refire a reconsiderar a regulación aprobada para a utilización da sala Agustín Magán, un pouco no fío do que comentaba Goretti Samartín. Nos xa denunciamos en 2 plenos anteriores, a última no pasado mes de xullo, que o Goberno de Compostela Berta está mudando o obxectivo dos centros socioculturais, a súa tipoloxía, as súas funcionalidades a través do prego de licitación do Servicio de Xestión. Un prego que non tivo en conta o regulamento dos propios centros socioculturais e que basea a prestación do servicio no que a vostedes, señores de Compostela Berta, lles interesa. E así, de algún xeito, chegamos a esta situación, que é que os veciños son os que están perdendo estes lugares de encontro, de ocio, de actividades a favor de empresas privadas. Vostedes, no devandito prego, determinan que Santa Marta é un equipamento sociocultural e din, xenéricamente, referíndose ao que é o concepto de equipamentos socioculturais, que son aqueles que posúen unha dotación infraestructural en forma de salas ou espazos especializados que requiren dunha programación e dun persoal específicos que quedan fora do alcance do obxecto do contrato. Hai un parágrafo máis que teníamos que ver, pero por premura de tempo vou obviar, se que a señora Fernández o pode ir a ler. Polo tanto, podemos inferir que Santa Marta non recibirá actividades para a veciñanza no marco do devandito contrato. Ademais, como ben acaba de suliñar a señora Samartín, a sala Agustín Magán estará ocupada polos beneficiarios da convocatoria de residencias de creación artística e estadías técnicas para proxectos de artes escénicas no período 2017-2018 entre 1 de setembro de 2017 e o 31 de xullo de 2018 nun horario de 10 da mañá a 8 da tarde. Independentemente de que haxa ou non haxa acordo, o que está claro é que a sala vai a ter un uso preferente para a creación artística e estadías técnicas. O que non quere decir que non estemos a favor deste proxecto. Ao mellor o que hai que buscar é o sitio axeitado e onde podan convivir todas os intereses. O Goberno de Compostela Berta tomou a decisión unilateral de converter a sala Agustín Magán en local de ensaio para as compañías teatrais. Non foi consensuada cos veciños, que lamentan que se sean relegados no uso desta instalación, primando, como decía, colectivos alleos ao barrio e compañías profesionais que se beneficien de recursos públicos. Isto mismo ocorrerá no Centro Sociocultural do Romaño, ese centro fantasma que leva 2 anos de atraso na súa apertura e que, segundo o prego, será un espazo adicado ao circo, polo que tamén queda fora do obxecto do contrato. Señora Fernández, este que era un dos seus argumentos no último pleno para explicar por que non se abría o centro do Romaño, pois sabemos que non vale. E tamén ocorrerá con outro espacio, a Casa das Asociacións de Cornes, rebautizado como Espacio Maker, relegando así as asociacións que tiñan un edificio para sí a non se sabe que, porque non está explicado en ningún sitio. Señores de Compostela Berta, xa o decía Heráclito de Efeso, ninguén se baña no río 2 veces porque todo cambia, o río e a persoa. Vostedes cambiaron as funcionalidades dos centros socioculturais sen un mínimo debate, nin neste pleno, nin coa veciñanza. Vostedes, que tanto se gaban da participación cidadá, da inclusión dos cidadáns na acción de goberno, xa non teñen ningunha credibilidade, gobernan só no marco da súa ideoloxía e para os seus. O seu discurso e a súa actuación cada día separanse máis. E volvendo á moción do Grupo Socialista, comentar que efectivamente tamén nos comprobamos como fai falta arranxo de beirarrúas na contorna do centro sociocultural, de mellor iluminación na propia entrada do centro, de limpeza da finca anexa, que parece un canaval, pola falta de mantemento, ben visible. Facémonos eco tamén da demanda da Asociación de Veciños para a colocación de elementos biosaudables, así como a posibilidade de construir un espazo cuberto de usos múltiples e mellorar a seguridade viaria, particularmente nos pasos de peóns desta zona. En fin, son moitas as demandas que están á espera dunha mínima atención por parte do Goberno. Diálogo, señores de Compostela Berta. Empecen pola casa. Menos pancarta e máis acción
A iniciativa do Grupo Socialista non recolle todas as que son, pero, sen dúbida, son todas as que están, polo que o noso voto vai a ser favorable. Nada máis, grazas. Branca. Boa noite, compañeiras e compañeiros. O Goberno de Compostela Aberta continuará a priorizar o uso da Sala Agustín Magán para o desenvolvemento especializado das residencias escénicas para compañías profesionais que aprobamos a través de convocatoria aberta por segundo ano consecutivo. E a través desta liña dotamos a Compostela do primeiro espazo municipal en Galiza dedicado á produción e a creación escénica profesional que apoia decididamente tamén e sobre todo o traballo das compañías e de creadores escénicos da cidade. Mais este uso especializado da Sala Agustín Magán non é único, xa que acolla semanalmente, todos os mércores a partir das 8 da tarde, ao grupo de teatro amador do barrio, e compártese os fins de semana con programación orientada cara ao público familiar. Sobre a construción dun espazo coberto para usos múltiples semella complexo, inda que estudiaremos e valoraremos a súa posible construción. Recordamos que no barrio desenvolve unha amplísima programación, tamén en equipamentos deportivos vencellados a centros educativos que poderían acoller certas actividades físicas que a Asociación Veciñal Santa Marta considera que deben voltar á Sala Agustín Magán. Pareceme que algúns compañeiros de corporación descoñecen o traballo que se desenvolve nun teatro. Gustaríame que visitasen a sala e coñecesen o traballo que están a desenvolver as compañías profesionais nas convocatorias, mais nos dende o Goberno consideramos que era necesario coordinar ese traballo específico con outras actividades, efectivamente desenvolvendo procesos de mediación cas asociacións da contorna. Sobre a instalación do Parque Biosaudable contemplaránse nos orzamentos do 2018 e tamén nos comprometemos a dar instruccións no senso da reparación das beirarrúas e mellora do alumeado público nos arredores do centro sociocultural. Eu pido en nome do Goberno unha votación por puntos desta moción. Non sei se estamos de acordo. Ten que decirche eles logo se aceptan ou non. Vale, é a primeira vez que o fago. Vale. Entón, nos votaríamos en contra do primeiro punto e a favor dos outros tres. Moi ben. Señor do Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. Bueno, o primeiro que quería facer era unha referencia, comentaba Goretti o tema da posibilidade de compatibilidade de uso, e particularmente a Asociación de Veciños falaba do uso da mañá, que a mañá está pechado. Esta é a realidade. Eu levo 3 días tentando de ir ali e está pechado pola mañá, polo tanto se pode optimizar moito máis no horario, polo tanto que se pode empregar tamén para os veciños. Eu non vou entrar en determinados espazos desta cidade onde tamén se podería facer esas representacións. Estamos a favor, obviamente, do apoio ao teatro desta cidade. Podría estar perfectamente no Matadoiro, no antigo Matadoiro, que é a Casa de Xuventude, pero obviamente entendendo como unha casa de cultura, que sería un proxecto diferente do que apostou Compostela Aberta. Pero, en definitiva, do que estamos a falar é da petición desta Asociación de Veciños en Santa Marta, polo tanto, podría facerse así. En calqueira caso, agradecer o voto favorable. No caso do Partido Popular de María Antón, agradecer tamén o voto a favor, é dicir que, aínda non é o obxecto, digamos, desta moción, pero nós tamén criticamos os pregos
para a xestión dos centros socioculturais. Concretamente, o fixemos público unha primeira quincena de agosto, solicitamos que se revisaran eses pregos, porque entendemos que efectivamente hai toda unha serie de cuestións que van provocar problemas, particularmente para que podan desenvolver as asociacións de veciños pois as actividades que estaban acostumadas, non? E con respecto a Branca, a súa intervención como concelleira de Compostela Aberta, é que o que nos gustaría sería que se puderan executar os orzamentos en tempo, porque claro, é que este parque biosaudable para Santa Marta estaba nos orzamentos do 2016. Claro. Entón, ese é o problema. O problema non é que se poña no 2018, é que se execute, que se poña o parque biosaudable. Isto é o que a nos interesa. Nos entendemos que partindo de que a proposta que nos fa precisamente a Asociación de Veciños é poder desenvolver actividade complementaria con teatro, pois a verdade é que non vemos dificultade para que se poda aprobar o punto 1, polo tanto, nós o que imos plantexar, como así nos lo pediron na Asociación de Veciños, é a votación dos 4 puntos conxuntos. Moitas gracias. Moi ben. Agora hai algo que decir? María Antón, algo que engadir? Si eu... Non, decía que era un pouco unha brincadeira a miña sorpresa, porque non sabía que a señora Novo recuperara as competencias sobre os centros socioculturais, pero decirlle que claro que coñecemos o que é a actividade do teatro, o que parece que non coñece o que son as actividades dos centros socioculturais e vostede non lle debeu de dar tempo nese período que estivo ao frente dos centros socioculturais para entrar directamente sobre o que eran as súas fundamentales obxectivos, que era estar e prestar servizo á veciñanza, e así ten un regulamento que os regula, valga a redundancia. Polo tanto, non se trata de decir que unha cousa é mellor que a outra, sino de intentar compatibilizar as dúas cuestións e, sobre todo, de priorizar o sentido dos centros socioculturais, a non ser que queran que demos un debate sobre eso, o cal estaremos encantados. Branca, algo que engadir? Sí, bueno, cando queredes damos o debate sobre o tema da especialización, non? De algúns espazos nos centros socioculturais que efectivamente non teño a competencia, pero coñezo perfectamente pola temporada que tiven a competencia delegada de toda a situación e do regulamento dos centros. Efectivamente, pois a min gustaríame matizar, non, o primeiro punto, porque considero que xa sucede, xa compatibilizamos. De todas formas, nos imos absternos nesta votación. Eu creo que o sentido do voto está fixado e se non hai votación por separada, vamos a absternos. Votos a favor Votos a favor da moción do Partido del PSOE, para a consideración do cambio de regulación de usos da Sala Agustín Magán. Votos a favor, PSOE, PP, BNG. Votos en contra, abstencións. Compostela Aberta quedaría aprobada por PSOE, PP, BNG. A seguinte moción é a moción do BNG para adoptar acordos e compromisos firmes en relación a violencia de xénero. Goretti. Sí, ben, do que se trata non con esta moción é de aproveitar e non só o tema da data do 25 de novembro xa aí próxima, mas tamén de vinculala cunha reflexión que eu creo que vou a facela nesta tempada xustamente do ano. Por que? Porque é un momento idóneo para reflexionarmos sobre a planificación. Nestes momentos é cando as administracións teñen que xustamente planificar a respecto do que van facer xa ao longo do próximo ano, porque están aí xustamente todo o debate sobre o tema dos orzamentos. É un dos momentos importantes para ver tamén, para planificar que cuestións se van querer desenvolver, que non facer prioridades, fixalas, e nós temos unha cuestión en riba da mesa unha e outra vez, na que temos que
conseguir avanzar. Sei perfectamente que existe un compromiso por parte de todas as forzas aquí presentes na corporación para avanzar neste ámbito, mais quero aproveitar esta moción para volver a lembrar algúns datos que son significativos. O tema de que continuemos con feminicidios constantes, con asasinatos de mulleres, que non sexamos capaces de reducir esas cifras, que resulte ademais de maneira dramática eses casos que son o gran fracaso desta sociedade, que son esas mulleres asasinadas onde había unha denuncia previa, eses elementos de mulleres onde sí que existía un coñecemento por parte das administracións a respecto de que tiñan que facer algo, e non fomos capaces colectivamente de que esas mulleres non perdesen a vida. E tamén temos que ter en riba da mesa ese incremento importante, concretamente no noso caso en Santiago de Compostela, a respecto das agresións sexuais, tal e como aparece aí, ese incremento, esas denuncias de 17 agresións sexuais en Santiago de Compostela no primeiro semestre de 2017, sumarlle ese caso da moza coitelada pola súa exparella o 24 de xullo, vamos mirar cantas denuncias hai contra delitos contra a liberdade sexual tamén neste primeiro semestre de 2017. E é por iso que nos parece que é o momento de facer peticións que teñen que ver con, por un lado, avanzar no Pacto Galego contra a Violencia Machista acordado por unanimidade polo Pleno do Parlamento Galego 25 de xaneiro deste ano, mais onde avancemos máis, porque avanzar a un elemento que o Bloque Nacionalista Galego xa pedía naqueles momentos, que naqueles momentos ficou fora do acordo, mais que consideramos que máis que nunca é necesario poñer en riba da mesa, que é ese destinar o 1% do orzamento de 2018 para a prevención e a loita contra todas as formas de violencia exercidas contra as mulleres. Por un lado, porque nos parece que falarnos de 100 millóns para dedicar a iso é unha cantidade absolutamente sensata, absolutamente necesaria, totalmente necesaria, xa nos parece o mínimo dos mínimos, decir que 100 millóns de euros justamente dese orzamento sexa dedicado a esa loita, a esa prevención contra a violencia de xénero, e sobre todo tamén para facer unha chamada de atención sobre a execución dos orzamentos neste ámbito, porque até o 30 de xuño de 2017 a execución no ámbito de protección e apoio ás mulleres foi realmente moi baixa, andou no 28,7%, e por tanto necesitamos tamén facer un chamamento para que en todo o que se necesita deses recursos e deses medios, tanto no mundo judicial, no mundo educativo, no mundo psicolóxico, no mundo da saúde, absolutamente en todos os marcos, pois iso non se fai sin un acompañamento económico. É por iso que xa anuncio, porque non se comentou, que non acertamos a emenda do Partido Popular, estando de acordo co conxunto do que aparece aquí. O único que pasa é que aquí se elimina o apartado justamente dese compromiso de destinar o 1% dos orzamentos do 2018, e parécenos importante ese compromiso. En segundo lugar, instar a Xunta de Galiza a cumprir e avaliar o grau de cumprimento da normativa justamente recollida para falar de todo o que ten que ver con materia de igualdade, sobre todo no que ten que ver co desenvolvemento e cumprimento do recollido na Lei 11/2007 do 27 de xullo para a prevención e tratamento integral da violencia de xénero, e logo axilizar xa a posta en marcha do cuarto Plan Municipal de Igualdade, sobre todo no que ten que ver coa mocidade. É unha das cuestións, ademais, en que particularmente fixemos reflexión o Bloque Nacionalista Galego, a necesidade de non ser tolerantes. Por todos os sitios onde ides e falades con grupos de mulleres organizadas, con xente nova, todo o mundo fala da involución grandísima que se produce a respecto dos valores e das relacións que hai entre homes e mulleres nos rapaces e rapazas máis novos, e, por tanto, pensamos que este é o momento para promover toda a sensibilización que teña que ver con comportamentos libres de violencia machista. E, en último caso, aproveitar para que xa comecemos a traballar en comprometer o apoio de todos os grupos políticos e de toda a corporación nas movilizacións que se desenvolvan as organizacións feministas galegas contra a violencia machista o 25 de novembro e todos os días do ano, que sexa un traballo conxunto e continuado. Nesas feministas vou aproveitar para rematar lembrando nesas feministas, entre as que podíamos citar moitas, pero hoxe a que me ven á cabeza é unha pouco moi coñecida por un lado, pero mellor menos coñecida polo seu traballo como feminista, e que rematou fatal, porque rematou guillotinada justamente
precisamente por escribirme, non por escribir iso, por a súa defensa do abolicianismo, por as súas ideas políticas, pero dentro desas ideas políticas foi a muller que redactou os dereitos da muller e da cidadá en 1791, o Lim de Bush, porque antes se facía referencia aquí aos dereitos do home e do cidadán, eran dereitos que nin completaban o todo o universo masculino, nin sequera iso, porque había elementos que deixaban fora, e desde logo o 50% das mulleres non é unha cita, digamos, en que nos sintamos moi confortadas. Entón, creo que non vende máis recordar hoxe, lembrar hoxe aquí, pois ao Lim de Bush. Así que pido o apoio de todos os grupos para esta proposta. Creo que era importante neste caso que os compromisos levasen consigo pois eses compromisos orzamentarios, que xa digo que eu creo que non é nada exagerado falarmos de 1% do orzamento, 100 millóns de euros para combater a violencia de xénero, en que sei que pois todas os grupos políticos aquí representados queremos que se avance. Gracias, Goretti. Mila, a súa... Moitas grazas, señor alcalde, boa noite a todas e a todos. Bueno, de novo a violencia machista é protagonista dun pleno deste Concello, esta vez tomando forma nunha moción presentada pola concelleira Goretti San Martín. Unha violencia ante a que non podemos nin queremos permanecer impasibles, porque, como xa dixen outras veces, para o Grupo Municipal Socialista a igualdade entre mulleres e homes é un principio fundamental. E precisamente esta violencia de xénero é a manifestación máis brutal que temos desta desigualdade. Efectivamente, cifras aterradoras recollen que máis de 800 mulleres foron asasinadas en España polas súas parellas ou exparellas no ano 2013, que é cando comenzan a recopilarse estadísticas oficiais. E claro, estes asasinatos son só unha parte do problema, porque a violencia contra as mulleres ten outras manifestacións. Estamos falando de violencias psicolóxicas ou económicas ou sexuales. Estas cifras tampouco son alleas a este Concello, onde se reflicte que no primeiro semestre, como recolle na moción deste ano, denúncianse agresións sexuais que veñen a incrementar a porcentaxe do ano anterior, sin esquecer os episodios máis recentes que temos na cidade tráxicos, por unha banda o asasinato dunha rapaza que traballaba nunha cafetería desta cidade, e despois o acoitelamento doutra no aparcadoiro de San Clemente. E claro, a solución definitiva pois nunca chegará a ser unha realidade se todas e todos nós non somos capaces de identificala coa corresponsabilidade que temos todas e todos, as administracións e a sociedade. A súa erradicación exixe poñer en marcha todo tipo de actuacións de carácter integral e transversal. En este tema, como noutros, é o Concello a institución que está máis próxima á cidadanía e, polo tanto, temos a responsabilidade de ser un referente para abordar este tipo de cuestión. Ben, aínda que as administracións teñen lexislado para abordar este grave problema, o certo é que a día de hoxe chega a ser unha asignatura pendente, porque, bueno, suele haber moi boas intencións, pero en ningún paso adiante, sobre todo en orzamentos. E esa é a realidade. Facer pactos contra a violencia machista está moi ben, pero está claro que é imprescindible que haxa unha dotación económica importante para facer fronte a isto, dotar suficientemente de partidas orzamentarias. Bueno, porque con máis dotación económica, como en casi todo na vida, verdad? Pois pódese traballar mellor. Entón, poderíamos traballar na prevención, na educación en campañas de sensibilización, tamén pódese dispoñer de máis profesionais para atender máis e mellor as víctimas. Estou falando pois de traballadoras sociais, de psicólogos ou de xuíces ou fiscais. Insisto, o certo é que pactos de estas características sen orzamento, sen o orzamento necesario, son fume, non sirven para moito. Polo tanto, nos creemos que a sociedade reclámanos intelixencia, responsabilidade e recursos contra esta violencia machista infame e criminal. Este grupo cree que dende o Concello
dentro das competencias que nós podemos ter, pois debemos responder a estas peticións das víctimas, das súas familias e de todas as mulleres. Está moi ben condear, pero máis alá diso temos que dar respostas contundentes e eficaces fronte a este tipo de violencia. Deste xeito, o Grupo Municipal Socialista vai apoiar na súa totalidade esta moción, suliñando que tamén nos desexamos e vamos traballar en todo o que poidamos para que todos os días do ano sexan 25 de novembro. Gracias. Moitas gracias, María Corral, a súa quenda. Sí, grazas, alcalde. Vou ser moi breve porque nesta corporación xa non se cuestiona, ni se vai cuestionar, supoño que nunca, o posicionamento unánime de loita contra a violencia e xénero, así que, liberados de complexos, vamos ao matiz. Na procura de que houvese un acordo unánime da corporación, presentamos unha emenda ao primeiro punto, que non vou a repetir todo o que di, porque seguramente se fará moi tedioso e non son horas. Presentamos unha emenda na mesma liña do acordo acadado no Parlamento de Galicia, como resultado dunha iniciativa do BNG que modificou o seu texto orixinal e que foi aprobado por unanimidade de todos os membros. Eu remítome expresamente ao Boletín Oficial do Parlamento de Galicia o 27 de xaneiro, onde se recolle o acordo moitísimo máis ambicioso que o que presenta agora a señora San Martín, e que ademais como a moción se trata de instar a Xunta de Galicia, isto aprobouse no Parlamento, pois parece máis operativo que xa ali se teñen acadado acordos. Pero, bueno, sorprendentemente o BNG non aceptou a nosa emenda e pretende cambiar pola vía local o aprobado polo seu propio partido no Parlamento de Galicia este mesmo ano. É moi aparente todo, pero nada operativo. Así que, bueno, pois en relación ao primeiro punto non aceptaron a emenda, o que si aceptou a señora Pontón, que foi retirar o compromiso do 1%, non se retira aquí, xa están traballando neso, bueno, pois podemos facer unha bonita escenificación, pero non vai ter ninguna operatividade. En relación ao segundo apartado, manifestar que este punto xa foi incluído no plan de traballo aprobado na Comisión Non Permanente de Estudo para a Igualdade e para os Dereitos das Mulleres do Parlamento de Galicia, que tamén foi aprobado por todos os grupos parlamentarios na reunión do 26 de maio de 2017. Nada que decir sobre o punto 3 e o punto 4, pero como non mostramos conformidade coa literalidade de todos os puntos e como xa non vamos a admitir ninguna discusión acerca do posicionamento e o traballo realizado e o apoio a todo o que se realice na loita contra a violencia de xénero, pois ímonos a abster. Mais nada, grazas. Moitas gracias, María. Marta. Sí, boa noite de novo. Bueno, en relación a esta moción presentada polo BNG, o Grupo Municipal de Compostela Aberta vai a votar a favor. Simplemente gustaríanos destacar e contextualizar algunhas cuestións que nos preocupan, non? Ben, durante as dúas últimas legislaturas do Goberno Popular é importante lembrar que se reduciu de maneira importante o orzamento destinado ao conxunto das políticas en materia de igualdade, unha reducción en torno perto ao 60% en comparación coa legislatura anterior do Goberno bipartito. É un indicador relevante sobre a prioridade que ten a igualdade de xénero, e matizo aquí porque estou vendo o xesto sorprendido da señora María Corral. Non me refiro aos programas específicos de políticas de violencia de xénero, sino ao conxunto dos programas das políticas de igualdade de xénero. A porcentaxe do orzamento da Xunta destinado ás políticas de xénero actualmente está en torno a un 0,15%, e, polo tanto, no ano 2018 debería facerse un esforzo enorme, debería multiplicarse case por 7 o actual orzamento da Xunta de Galicia para poder cumprir ese obxectivo pactado do 1% marcado no Pacto Galego contra as violencias machistas. E non é unha cuestión baladí, e sen dúbida de cumprirse ese acordo será un punto de inflexión moi importante nos orzamentos destinados neste país á igualdade de xénero. Polo tanto,
Nós non compartimos tampouco a emenda do PP en relación a este punto, porque creemos que é imprescindible velar por un compromiso orzamentario, velar para que se leve a cabo ese compromiso. Tamén en relación a este punto estamos de acordo coas necesidades formuladas polo UNG de aumentar os recursos destinados ás mulleres en situación de violencia e as súas crianzas en a mellora dos medios e recursos judiciais, mas tamén creemos que é importante traballar todo o ámbito da prevención e da sensibilización social. A violencia só se pode combater construindo unha sociedade máis igualitaria e para iso debemos comenzar tamén poñendo os piares, educando en igualdade e traballando este aspecto a nivel comunitario. Precisamente, nós creemos que o enfoque do Partido Popular en relación á loita contra as violencias machistas adoece de erros importantes na medida en que desvencella a abordaxe da violencia de xénero da promoción da igualdade entre homes e mulleres. E deste xeito entendemos que non se actúa sobre as causas estruturais do problema, o dito de outra maneira. Creemos que por si só as políticas contra a violencia de xénero son insuficientes, hai que combatir a violencia machista con máis políticas de igualdade e con un enfoque comunitario. Esas políticas do Partido Popular, dende o noso punto de vista, poñen o foco na atención, pero desatende en ocasións a prevención, a sensibilización e o traballo a nivel comunitario. E neste senso, precisamente o decreto dos CINS representa moi claramente esta forma de enfocar a problemática. Así, por exemplo, o dito decreto nin siquiera contempla que estes equipamentos estén dotados de forma obrigatoria de axentes de igualdade. O traballo a nivel da comunidade queda en moitas ocasións dentro dos CINS relegado a un segundo plano ou moitas veces é casi inexistente. Ben, en relación ao segundo punto do acordo tamén concordamos, aínda que nós entendemos que este punto Goretti ten unha redacción un tanto imprecisa, porque o decreto legislativo 2/2015 recolle nun mesmo texto a Lei Galega de Igualdade, a Lei do Traballo en Igualdade das Mulleres de Galicia e a Lei de Supresión do SEGAI, do Servicio Galego de Igualdade. Pero a Lei 11/2007, do 27 de xullo, Galega para a Prevención do Tratamento Integral da Violencia de Xénero, segue vixente, dado que non se incluiu en dito decreto. Tan só se derogan dúas disposicións moi pequenas de bandita lei. Entendo que insta a Xunta que vele polo cumprimento de toda a legislación en materia de igualdade, como non, pois tamén concordamos. Debería facerse toda unha sorte de avaliación do cumprimento da legislación en materia de igualdade e detectar as eivas en caso de habelas para poder incluir melloras. Ben, eso sobre os dous primeiros puntos, e en relación ao terceiro, pois tamén sintetizar un pouco que, por unha parte, sobre a solicitude de requerir ao Goberno axilizar a posta en marcha das medidas contidas no cuarto plan de igualdade, decir que o Concello de Santiago de Compostela amosa de maneira sostida no tempo pois tamén un compromiso inequívoco coa igualdade. Froito dese compromiso, pois tamén decir que se incrementou notablemente o orzamento nos últimos 2 anos en materia de igualdade de xénero, en torno a un 60% comparado co 2015. E respecto ás medidas que van na dirección que solicitaba a compañeira Goretti, a comenzos deste ano, 2017, presentamos o Observatorio Municipal de Igualdade, que, por certo, conta cunha subvención da Deputación da Coruña, e os obxectivos principais que persigue este observatorio é, en primeiro lugar, asentar un espazo institucional para o seguimento das actuacións para a igualdade de xénero. En segundo lugar, é un observatorio que busca fortalecer o Concello nas actuacións de seguimento das políticas de xénero. E, en terceiro lugar, é un observatorio que busca visibilizar o compromiso do Concello pola igualdade. No marco deste observatorio, e grazas a este novo instrumento, entre outras dimensións, tamén se pode abordar a realidade das violencias machistas na cidade de Santiago. E para comprender a gravidade e presenza deste fenómeno a nivel local, establecéronse 3 eixos: o nivel de violencia machista, os ámbitos de violencia e a resposta institucional. Neste senso, estableceronse indicadores que permiten valorar a magnitude da violencia, así como analizar a resposta que se articula
a nivel municipal en forma de accións preventivas, campañas de sensibilización e programas específicos que afondan a raíz deste problema. Creo que é un instrumento que ten moita potencialidade, que precisamos seguir implementando estudos específicos sobre determinadas dimensións, pero creo que é un instrumento valioso e necesario na liña na que se demandan actuacións. E máis de cara a final deste exercicio 2017 e o compromiso orzamentario para 2018, decir que tamén efectivamente estamos iniciando compromisos con algúns dos obxectivos que están contidos no cuarto plan de igualdade, como ese deseño dunha campaña de sensibilización para outorgar a identificación de espacios libres de violencias aos espacios públicos, e que precisamente nos gustaría que a partir do propio 25 ou da campaña do 25N podamos ir colocando algunhas destas sinalécticas ou placas en lugares emblemáticos e públicos da cidade. A maiores este compromiso dese obxectivo que está no plan tamén se veu reflectido nas festas do Apóstolo, cando tamén nos comprometimos a que nos concertos que tiveron lugar na Praza do Obradoiro pois se exhibise tamén ese compromiso con un espacio lúdico e festivo libre das violencias machistas. Estamos, como de alguma maneira tamén sabedes, levando a cabo este ano un novo esforzo engadido importantes coa campaña do 25N, de maneira que buscamos crear unha rede moi amplia de concellos que se comprometen e se adiren á campaña de Negro contra as violencias. Este ano, con toda a probabilidade, podemos chegar casi a 60 concellos que se adiren a esa campaña, de todas as provincias, de todas as cores políticas, e, polo tanto, creo que é un elemento importante para parabenizarnos como concellos en conxunto, non como Concello de Santiago. E, por último, e xa para non estenderme máis, tamén insistir, aínda que a redacción sí que é un pouco confusa, pero non cabe dúbida que Compostela Aberta tamén se compromete co apoio na mobilización dos grupos feministas en todas as mobilizacións de natureza local ou nacional que se desenvolvan contra a violencia machista. Se o fixemos cando estes grupos tamén nos requiren orzamentos ou recursos para algunhas destas accións. E nada máis, que imos a votar a favor. Grazas. Grazas, Marta. Goretti. Sí, únicamente para agradecer o apoio tanto do Grupo Socialista como de Compostela Aberta a respecto das cuestións que comentaba María Corral. A ver, eu quero comentar que, por suposto, que foi un paso adiante importante ese pacto galego contra a violencia machista. Nese caso, o Bloque Nacionalista Galego renunciou para chegar a ese pacto conxunto e poder avanzar a ese 1%, pero nese momento puntual sen renunciar a esa petición que lle parecía absolutamente de mínimo, e dixo así en distintas ocasións ao longo deste ano. Non é algo que se me ocorra a min que parece que eu teña aquí algo para querer buscar aquí un matiz de diferenciación, senón que pois recentemente no debate do Estado da Nación foi unha das propostas de resolución que o Bloque Nacionalista Galego presentou. Por qué? Porque estamos convencidos que para o avance xustamente na loita contra a violencia de xénero o acordo económico, o incremento de axuda económico é absolutamente fundamental, e por iso, nese sentido, insistimos en que dedicar 100 millóns ou 1% do orzamento á loita contra a violencia de xénero, vendo que non somos capaces de baixar as cuestións que están a acontecer e que hai que darlle resposta a tantísimos elementos que están vinculados a ela, parecíanos o mínimo do mínimo. Nese sentido, creemos que iso é o que se chama avanzar no pacto. O pacto xa está, queremos ir algo máis alá e conseguir ese 1% de tal que eu creo que é absolutamente un mínimo en que deberíamos concordar, non? Así que sinto que non se poida chegar a ese acordo, pero desde a nosa perspectiva ese 1%, xa digo, foi sempre un elemento para nós, digamos, de partida, porque mesmo desde algunha perspectiva podería entenderse perfectamente que mesmo houvese que superar esa cantidad de 100 millóns para destinar a algo que ten que ser unha prioridade absoluta. Gracias, Goretti. Mila, algo. María. Grazas, alcalde, brevemente. Señora Lois, non faga alusións aos meus xestos sorprendidos, como tampouco fago mención á súa voz melodiosa, coa que os insultos sonan tan cariñosos. Mire, onde estaba vostede cando gobernaba o bipartito
Onde estaba vostede cando gobernaba o bipartito? Eu estaba ali. Mire, o goberno bipartito partía dun orzamento anual de 12.000 millóns de euros. Todo ten que se canalizar dende esa perspectiva, 12.000 millóns de euros. O goberno do Partido Popular partía de 8.000 millóns de euros. Nese escenario, dende o ano 2012, aumentouse o orzamento na loita contra a violencia de xénero na Secretaría Xeral de Igualdade nun 81,42%. Instar a Xunta de Galicia é máis sencillo, pero por que non executa o seu orzamento? Executa o seu orzamento. Máis nada, grazas. Algo que decir, Marta? Nada. Moi ben. Perfecto. Bueno, pois pasamos a votación, señor secretario. Votos a favor da moción do BNG para adoptar acordos e compromisos firmes en relación a violencia de xénero. Votos a favor. PSOE, BNG, Compostela Aberta. Votos en contra, ningún. Abstencións. PP. Quedaría aprobada. Pasaríamos a seguinte moción, que tamén é do BNG, para impulsar un plan global de creación de novas escolas infantís para atender a demanda existente. Gracias, señor alcalde. Intento ser telegráfico polas horas, non? Nos entendemos que a dotación de escolas infantís en Santiago é insuficiente. Como saben, hai 3 municipais, a de Conxo, Frontiñas e Salgueiriños, e 5 dependentes da Xunta de Galiza, das que unha, como acabamos de aprobar nunha declaración institucional, non está operativa, de Santa Susana, e se o están tras Parlamento Tambre, San Roque e Vite, non? En Santiago, de 0 a 3 anos, que sería a población potencial de usuarios deste tipo de instalacións, pois hai 3.400 nenos e nenas, e, polo tanto, eso, as prazas públicas que existen, pois representan aproximadamente o 23% desa poboación potencial. Por lo tanto, para nós debería ser unha prioridade nos vindeiros anos ter unha planificación conxunta das diferentes administracións para dotar a Santiago de máis escolas infantís. En concreto, nos propomos que debería haber como mínimo 2 novas escolas infantís no ámbito de Santa Marta e no Castiñeiriño, xustificadas polo crecemento da poboación. Creemos que a nova proxectada na cidade administrativa de San Caetano debería cando menos duplicarse, está pensada para 75 nenos, priorizando fillos e fillas de traballadores da Xunta de Galiza e, polo tanto, duplicala e que rinda servicio ali. E, por último, creemos que habría que facer unha negociación ca Xunta de Galiza de cara á homologación de todas as escolas infantís, xa que unhas dependen do Concello, outras da Xunta, e existen diferentes sistemas de xestión, de control e de modelo educativo, non? A marxe de corregir algunhas cuestións que creemos que son prioritarias, como o de Santa Susana, ou de dotar de contrato a Escola de Salgueiriños, que leva sin el desde o mes de abril. Paco. Gracias, señor alcalde. Eu vou ser breve neste caso, porque nos coincidimos plenamente ca descripción que fixo o voceiro do BNG ao plantexar esta moción. Nos, efectivamente, o que nos preguntamos é cando se vai poñer en marcha a Escola Infantil do Castiñeiriño, que se está a rematar e financiada con fondos da Fundación Amancio Ortega, cando vai comenzar tan sequera a construción da Escola Infantil de Santa Marta, e, por outro, cando van iniciarse e rematar as obras, efectivamente, para a posta en marcha novamente a guardería de Santa Susana, que tiña que estar xa efectiva no 2017 en Embargantes, pois non está. Non sei, para este curso 2017-2018 ainda non imos ter, polo tanto, o noso voto vai ser favorable. Gracias. Por parte de Maite. Boas noites. Bueno, aínda que dentro do Grupo Municipal do Partido Popular imos apoiar esta moción, xa que se trata de mellorar e favorecer a conciliación da vida familiar, persoal e laboral, e porque tamén pensamos que é imprescindible contar con un plan de actuacións que é o que recolle a moción, no que se atopen todas as administracións, pero pensamos que sempre se ten que ter en conta combinar as necesidades da poboación, pero tamén as posibilidades orzamentarias. Lembremos que cando entramos na fonda crise económica no ano 2009, os ingresos públicos caeron en picado, mentres que se incrementaron de forma moi importante as partidas dedicadas a paliar a situación das familias e tamén das persoas, prestacións de desemprego, axudas e un longo etcétera. Aínda así, dende ese ano a Administración Autonómica aumentou o ratio de cobertura de prazas
para esta etapa educativa nun 18%, pasando do 19% de cobertura no ano 2009 ao 37% actual, o que supera en 3 puntos a media recomendada pola Unión Europea e que no vindeiro curso acadará o 38%. En calquera caso, os datos aos que fai referencia a moción son erróneos, a que está a contabilizar os 886 nenos e nenas que no ano 2016 tiñan 3 anos e que, polo tanto, se escolarizan nos colexios. Por lo tanto, quedarían 2.502 nenos e nenas en etapa de educación infantil. Por lo tanto, a ratio de prazas de escolas infantís en Santiago, sen incluir as prazas de Santa Susana, esa ratio sería dun 41,5%, que supera con creces as recomendacións da Unión Europea e mesmo a cobertura media na comunidade autónoma. Ademais, hai que ter en conta que se está a traballar xa na creación de novas prazas no Concello, por exemplo, coa posta en marcha da Escola Infantil do Castiñeriño e outras prazas novas das que xa se falaron. E que, ademais, os nenos que non puderon acceder a unha praza das escolas de rede pública se lles otorga o bono Confilia, o que garante o acceso a unha praza de escola infantil para todas as familias. Porque pensamos que o establecemento de necesidades pode chegar ao infinito e máis aló. Non habería orzamento nunca no mundo para atender moitas veces todas as peticións que se fan de moi diversos temas nas distintas administracións. En calquera caso, entendemos que é importante facer unha planificación e que este este coordinada entre as administracións e que tamén mellora a oferta de prazas nas escolas infantiles do Concello. Por lo tanto, que é o que pone a moción, por certo. E, por lo tanto, votaremos a favor da mesma. Mais nada. Moitas gracias, Manolo. Moitas grazas, señor alcalde. Nós tamén imos votar a favor desta moción. Eu creo que non son horas de entrar agora nunha guerra de cifras, non? Porque no fondo compartimos a preocupación que expresa a moción e queremos sobre todo acordala, e se por unanimidade magnífico, non? Pero sí quería dicirlles, por ser rigurosos e non faltar a verdade, que a lista de agarda real, certificada, a día de hoxe das escolas infantís municipais é moi inferior á que manexan vostedes, case o 40% da cifra que citaba Rubén na súa intervención e na súa moción. Como exemplo, baste decir que non hai lista da garda en escolas municipais infantís de nenos e nenas nados en 2015, por exemplo, pero si é certo que temos algunha lista da garda en nados no curso 2016-2017. Tampouco quero entrar nas distintas casuísticas das listas de agarda, porque son múltiples, non? Simplemente indicar que hai casos nos que eses nenos e nenas, aínda que figuran en listas de agarda, si están escolarizados noutro centro, pero por maior proximidade ao centro solicitado, cuestións económicas, preferencias de horarios e outros moitos motivos, permanecen na lista para o caso de que se producira algunha vacante. Isto indica que si existe unha demanda non satisfeita, eu creo que iso é un dato evidente, pero non é tan elevada como a que indica o BNG na súa moción. Por iso, como dicía, sin entrar en cifras nin en casuísticas, porque si é certo que hai un déficit de prazas públicas en escolarización infantil. Ese déficit, efectivamente, se incrementa hoxe en día polo peche da Escola Infantil de Santa Susana, o cal nos referimos, como xa fixemos antes na declaración institucional aprobada anteriormente. O Goberno de Compostela Aberta comparte a preocupación e por iso deu pasos para paliar estas carencias, por exemplo, cedendo solo municipal para a construción dunha escola infantil no Castiñeiriño, que está prácticamente rematada e que vai iniciar a súa actividade no curso que ven, que si é certo está financiada por unha fundación privada, pero será xestionada a través do Consorcio de Benestar, exactamente igual que San Roque, a do Tambre ou Trasparlamento. Colaboramos así coa Xunta de Galicia para poñer en marcha ese equipamento nun exemplo de colaboración interadministrativa que suporá unha importante mellora na calidade da oferta educativa de Santiago de Compostela. Pola nosa parte, estamos dando xa os pasos iniciais para a construción dunha nova escola infantil municipal
será, polo tanto, a cuarta exclusivamente municipal no barrio de Santa Marta. Comezamos xa os traballos administrativos para a redacción do proxecto constructivo. En resumo, estamos de acordo coa súa proposta de implementar un plan, pero ademais estamos dando xa pasos para que se converta en realidade, e, por suposto, con criterios sempre de responsabilidade social, defendendo programas educativos de calidade e que fagan uso da nosa lingua. Permítame que lembre o apartado 2.5 do proxecto educativo de centro. A Escola Infantil Municipal disporá dun proxecto educativo que parta da contorna social e cultural no que se sitúa utilizando o galego como lingua de comunicación coas familias e os nenos e nenas, facilitando así a conciliación nas escolas que dependen directamente do Concello. Remato cunha brincadeira que sei que o compañeiro Rubén non vai a tomar a mal, porque vou a citar un concello que el sempre pon de exemplo, que é Pontevedra, concello que non ten a data de hoxe, ningunha escola infantil municipal. Espero que sigan os nosos pasos, porque teñen propostas sobre a mesa para facelo. Moitas grazas e máis nada. Gracias, Manolo. Rubén. Sí, a estas horas non tiña intención de tampouco, usar a segunda. tampouco te motives, no, pero sí. No, por aclarar dúas cousas rápidas. Bueno, casi por responder esta última xa para empezar. Claro, é que o normal, o lóxico, o razonable, se as cousas se fixeran con certo equilibrio neste país, é que non houbera ninguna municipal en ningún sitio. Eso sería o normal. No caso do Concello de Pontevedra, o que ten, e aí podemos discutir do que pasou ao longo destes anos, unha dotación de públicas da Xunta de Galiza nos últimos anos que non é precisamente a da Xunta de Galiza, porque eu... Bueno... Non sei. Xa, pero é difícil falar así. Bueno, eu creo que hai varias cuestións que son obvias. Primeiro, que as prazas son insuficientes. Segunda, que as novas prazas non poden depender de que haxa un mecenas que lle dé por construir unha guardería ou non, que decir, na capital de Galiza non é normal que nos últimos 10 anos non se construía por parte da Xunta de Galiza ni unha nova praza pública de escolas infantís. Non é normal, e non é normal que teña que ser Amancio Ortega quen as construa. E outra obviedade, bueno, pois que desde logo hai incluso unha demanda que tamén está reprimida, non? E que ten que ver precisamente coa oferta global que existe. Entón, nese sentido, eu creo que ten que haber unha maior dotación. Comentaba a concelleira do Partido Popular que, bueno, que atravesamos momentos de crise importante e que os recursos da administración pública se centraron sobre todo en atender necesidades básicas das familias, dos sectores máis desfavorecidos da sociedade e demais. Bueno, eu quero dicir que este é un dos servicios basiquísimos e un dos servicios que son imprescindibles para a conciliación, que son imprescindibles para que as mulleres poidan acceder con normalidade a postos de traballo e que, por outra parte, teñen unha incidencia fundamental nas familias con menos rentas. Por qué? Porque as que son expulsadas e non entran en fórmulas concertadas ou na pública directamente, desde logo, pois non é indiferente, sobre todo cando tes máis dun fillo en idade de escola infantil, asumir os que son os precios e os custes hoxe das escolas infantís privadas. Por tanto, que exista unha boa oferta pública é unha necesidade básica, e o lóxico é que en Santiago fora maior, de maior calidade e máis homologadas as que hai coas diferencias que existen entre as municipais e as da Xunta de Galiza. E o que se propón é eso, que pode haber unha planificación a medio prazo conxunta entre o Concello e Xunta, e despois eu creo que hai dúas, tres actuacións que son de xustiza. Santa Marta, porque ten un crecemento de poboación evidente que o terá máis na próxima década, e estás falando dun crecemento de poboación especialmente 0,3, pois especialmente grande, e despois, porque a mí non me ten ningún sentido, con todos os respetos, que nesa nova cidade administrativa de San Caetano se faga unha nova escola infantil a que non teñan acceso os fillos e fillas de veciños e veciños de Santiago que non sexan funcionarios da Xunta de Galiza. Creo que non é de recibo. Entón, está planificada de 75 prazas, pois que se faga de 150.
non? Que ainda non está nin iniciado ese proceso. Quen interviu polo Partido Popular? Maite, non queres? Vale, gracias. Queres añadir algo, Manolo? Non. Vai ser por unanimidade, entendo, a moción. Unanimidade. Entraríamos agora na moción de Compostela Aberta para a retirada do premio da Concordia Unión Europea. Concha, túa quenda. Moi boa noite, alcalde, concelleiras, concelleiros. Bueno, quería comenzar agradecendo as palabras de Miguel Fernández, que foron ben didácticas e cargadas de dignidade e dereito. Tamén agradecerlle a iniciativa a Rede Galega de Apoio ás Persoas Refuxiadas, as 70 organizacións que a conforman e a todas as persoas que a manteñen activa cada día para que se escoite a chamada de auxilio e refuxo que fan millóns de persoas nas fronteiras e mares de Europa e que exixen que se cumpra coas convencións de dereitos humanos e de dereitos de asilo. Bueno, a xestión da crise dos refuxiados e refuxiadas está pondo a proba os límites éticos e os principios fundacionais da Unión Europea e demostra que hoxe, en pleno século XXI, a Unión Europea non está á altura das circunstancias. A situación que se vive nas fronteiras terrestres e marítimas é absolutamente intolerable e inmoral e converte as fronteiras e os mares europeos en pasos mortais para millóns de persoas que fuxen de guerras, desastres naturais e pobreza extrema. Por iso, como a Rede Galega de Apoio ás Persoas Refuxiadas, o Grupo de Compostela Aberta, consideramos que é inoportuno e inaceptable a concesión do Premio Princesa de Asturias da Concordia á Unión Europea. Por iso, instamos a súa retirada e que se reflexione sobre a oportunidade desta concesión de premio. E igualmente exiximos ao Goberno do Estado que cumpra cos compromisos de acollida de persoas refuxiadas asinados en 2015 que comprometían a acollida de 17.337 persoas e que apenas acollimos a 2.000, é dicir que só acollimos unha de cada 10 das comprometidas. Tamén, de acordo ca declaración institucional do Pleno de 17 de marzo de 2016, exiximos que se garantan pasos seguros e se deroguen os acordos da Unión Europea con Turquía que vulneran todas as convencións internacionais en materia de dereitos humanos e protección e asilo de persoas. E sométese, por último, a consideración deste Pleno realizar un acto público en recoñecemento das persoas que perden a vida no camiño a Europa buscando asilo e refuxio. Moitas gracias, Concha Goretti. Se eu tamén quero comezar a miña intervención agradecendo a Rede Galega de Apoio ás Persoas Refuxiadas que nos poñan diante de nós unha vez de outra esta realidade, porque ás veces coa cantidade de cuestións que suceden neste ritmo de vertixe que levamos, pois xa parece que nos esquecemos de que temos aí o problema dos refuxiados. A verdade é que todo o que nos contou, o que nos relatou aquí Miguel Fernández como representante deste colectivo, tamén o que aparece na moción son cuestións con que concordamos. Hai que lembrar unha e outra vez pois esa desaparición de 10.000 menores en territorio europeo, esa consecuencia tremenda coa violencia de xénero contra mulleres e nenas tamén, e como a Unión Europea realmente eu creo que nunca estivo á altura das circunstancias neste tema. Unha e outra vez o que intenta é xustamente eliminar o problema, deixalo, vamos, é absolutamente humillante ese acordo feito con Turquía, xustamente para ver se non chegan aquí, a ver se conseguimos non parar xustamente estas persoas que o único que necesitan pois é ese apoio, esa posibilidade de se acoller en algún dos estados, ese incumprimento claro dese compromiso de recollida de refuxiados de 17.000, como decía el, dese compromiso da Unión Europea, e como chegaron pois única e exclusivamente o 11%. Entón, o que eu quero é únicamente transmitir desde o Bloque Nacionalista Galego o noso apoio a esta moción, entendendo que, claro, que este Premio da Concordia, xa sabedes que unha das cuestións que caracteriza hoxe
hoxe o mundo actual é a tersiversación das palabras, non? Concordia estaba moi ben na súa definición etimolóxica, non? Cos corazóns conxuntamente. É evidente que esta Unión Europea non ten corazón, e do que se fala aquí pois é desa concordia de papel por completo, non? Os papéis terman do que lle poñen, realmente pois o único que se me ocorre, non, para rematar este apoio a esta moción é lembrar aquí pois unha cita que tamén, aínda que teña que ver neste caso con violencia sobre as mulleres, é tamén perfectamente aplicado a refuxiados e refuxiadas e os seus dereitos, non? Di Sés, non, a nosa gran cantora, nunha canción titulada Concordias de papel, que eu xa non quero concordias de papel, nin revoltas fatais en Carabel, nin panexíricos despois da humillación, nin paliativos en lugar de curacións. As persoas que non queremos iso, senón que imos a raíz dos problemas, pois non podemos facer outra cousa que aprobar esta moción e parabenizar o traballo da Rede Galega en apoio ás persoas refuxiadas. Gracias, Goretti. Paco. Gracias, señor alcalde. Efectivamente, estamos diante dun problema humanitario. Pois non é necesario lembrar as aproximadamente 15.000 persoas falecidas entre 2014 e 2017 no Mediterráneo, que se ten xa nomeado como a frontera máis perigosa do mundo, ou, por exemplo, como campan polo seu respeto as mafias en Libia, que obrigan a un pago entre 1.000 e 1.400 dólares para poder pasar esa franxa do mar Mediterráneo. Quer dicir claramente que non son delincuentes as persoas que chegan a Europa, sino persoas que buscan unha vida mellor. Chegar dunha maneira ilegal non é un delito. Si é certo que se lles ten que aplicar a legislación vixente, tramitar as solicitudes de asilo para aqueles que teñan dereito, aplicar as leis de estranxería nos outros casos. Iso tamén inclúe, evidentemente, a expulsión, pero sempre de acordo ca lei e de acordo cas garantías procesais. A problemática que temos é que Europa é moi dispar. E cando os refuxiados chegan, vense ao sur de Europa, os países do leste non piden asilo neses países. Primeiramente porque tradicionalmente teñen menos tasa de aceptación que os países do norte, segundo porque nos países do norte xa existen comunidades e os recén chegados, lóxicamente, prefiren estar con persoas do seu mesmo orixe, e segundo porque teñen unha grandísima diferencia en dereitos. Por exemplo, Suecia, un refuxiado durante 2 anos vai ter vivenda, clases de sueco, manutención e apoio para incorporarse ao mercado de traballo. En Grecia, os 3 meses vai estar probablemente na rúa, sen ningún tipo de apoio. Ou, por exemplo, en Alemania, quenes son peticionarios de asilo, ainda non teñen o asilo, pero ao ser peticionarios o teñen permiso de residencia e apoio económico mentres se están procesando as solicitudes, non? Ou, por exemplo, que os países del este son menos solidarios neste sentido, porque teñen pouca tradición de inmigración. Aí está a diferencia entre o que foi a Alemania Occidental e o que foi a Alemania do Leste, non? Por lo tanto, é complicado lograr esa homoxeneidade. No que fai referencia, neste caso, ao reasentamento, vale, e o acordo con Turquía, que, entre outras cousas, o grave é que fai referencia exclusivamente ao reasentamento dos sirios, por certo, pero sorprende que non se incorpora tamén os acordos que existen con Xordania e con Líbano precisamente nese mesmo sentido. Os retos a longo prazo é que, por exemplo, a enquisa Gallup pois amosa os datos de que o 50% dos xóvenes subsaharianos na África Occidental entre 15 e 24 anos e o 35% dos xóvenes no norte de África, pois, si poideran, emigrarían a Europa e a Estados Unidos. Porque o refuxio en Europa é, ademais, unha opción de vida permanente, cousa que é lóxica, é dicir, solamente regresan aos seus países si os refuxiados están en países limítrofes, non? Nos entendemos que, por unha banda, é unha oportunidade para a nosa demografía, pero a OCDE amosa que a media de refuxiados van tardar 15 anos en alcanzar unha tasa de emprego cercana a media da poboación nativa e non chegarán nunca máis alá do 70%. Un exemplo é España. En España a tasa do paro é do 22%, pero o paro entre estranxeros é do 34%, en algúns grupos como os marroquíes é do 52%. Por lo tanto, hai que buscar unha solución. Unha delas, evidentemente, é o que se chama o Plan Integral para África, que está funcionando neste momento en países como Etiopía, Mali, Níger, Nigeria, Senegal,
aí está tamén o Plan de Investimentos Europeos no Exterior, que o que pretenden, obviamente, non é axuda ao desenvolvemento, sino fortalecer as estruturas económicas e de seguridade dos países africanos, fortalecer o tecido socioeconómico e as estruturas de goberno sin impoñer un modelo exterior, de maneira que a xente poida decidir se verdadeiramente quere vir e non se vexa obrigada a vir e podan desenvolver a súa vida, se queren, no seu propio país. A min gustaríame facer dúas preguntas nese sentido, non? Antes de facer a petición de se pode votar por puntos. A primeira é preguntar que aconteceu coas 10 familias que nós tiñamos que ter acollidas. Que solución se lle deu? E a segunda é que, particularmente no que fai referencia ao primeiro punto, o punto de instar a Fundación Princesa de Asturias a que retire a concesión do premio na categoría, ata onde imos levar a nosa coherencia e a nosa propia honestidade? Imos renunciar aos fondos de Dusi? Imos renunciar aos fondos do Urbana Norte? Imos renunciar á financiación de Dar? Ata onde imos levar o punto? Ou imos plantexar solucións de verdade, moitas delas na orixe, e, por lo tanto, que non teñan que verse obrigados a ter que facer a viaxe peligrosa que moitos deles deixan a súa vida? Moitas grazas. Ola, boas noites de novo. De novo, moitas gracias, señor alcalde. Vamos a ver. O 7 de setembro de 2015 este pleno aprobou por unanimidade unha declaración institucional relativa á crisis humanitaria e ao acollemento das persoas que buscan refugio en Europa. Nesa declaración se decía que, conforme a especial filiación europea deste Concello e vocación acolledora da cidade, mostrábamos a nosa disposición a colaborar de forma activa na solución da gran crise humanitaria que está a padecer a Unión Europea, para que esta sexa un espazo de referencia para a defensa da dignidade dos dereitos humanos. Agora xa non somos europeístas, xa non temos vocación, pero bueno, vayamos ao caso. Co Premio Princesa de Asturias, a Unión Europea recibe un importantísimo recoñecimiento en España cando ambas, España e a Unión, se enfrontan a algúns dos maiores desafíos da súa historia. O noso grupo nin vai cuestionar o papel da Unión Europea, nin lle vai criticar a Fundación Princesa de Asturias que conceder este Premio da Concordia a aquela institución. Por certo, Premio Nobel da Paz no 2012. A Unión representa un modelo único de integración política supranacional nestes tempos de división e ruptura das normas de xogo. Este grupo está plenamente identificado cos valores que se defenden na Unión Europea e síntese orgulloso de pertencer a esa comunidade de principios sociais e intereses comuns. Por iso, non cuestionamos os méritos da Unión para obter este premio. Quizás vostedes teñan outros valores e anhelen pertencer a outros ámbitos, e iso quizás motiva a súa iniciativa. Non concordamos tampouco coa súa visión da Unión e do goberno español no tratamento deste complexa realidade de integración de refugiados. A Axenda Europea de Migración do 2015 plantexou frente a esta traxedia humana dúas modelos de a reubicación que consiste no traslado de solicitantes de asilo con altas probabilidades de que se lles otorga a condución de refugiados e con eso o estatus de refugiado no estado de destino. A reubicación, por tanto, é obrigatoria para todos os Estados membros, e o reasentamento que intenta evitar o tráfico de persoas e foi aprobado en xullo do 2015. A diferencia da reubicación, o reasentamento é unha competencia nacional. Polo tanto, a Comisión só pode animar os Estados a que o fagan. Xa se asignaron polo Goberno de España un programa de fondos de asistencia a migración e integración. En 2016, a Comisión presentou o segundo paquete de propostas legislativas para reformar os procedimentos de asilo. O intento
era facer un procedimento común de protección dos dereitos aos beneficiarios de protección internacional e unha maior armonización das condicións de acollida na Unión. Por outra banda, temos de sinalar o importante papel que desenvolve o Comité de Rexión, no que Galicia ten unha participación destacada. Este subliñou reiteradamente a necesidade de adoptar un enfoque global na xestión da migración. Unha das medidas solicitadas era a creación de asociacións de migración e integración con entes locais e regionais de terceros países que permitan fomentar unha mellor integración dos migrantes mediante a posta en marcha de medidas antes da súa partida, así como as medidas de apoio ao retorno voluntario. A voluntade solidaria da Unión Europea e do Estado español queda, polo tanto, evidenciada coa posta en marcha a nivel europeo dos planes e acordos citados e no ámbito español coa elaboración por parte do Ministerio de Emprego e Seguridade Social, colaboración con comunidades autónomas e da FEM, do protocolo de coordinación e actuacións no marco do Sistema Nacional de Acollida e Integración de Solicitantes de Protección Internacional. Desde que se adoptaron estas medidas, chegaron a Galicia, segundo os notos datos, un total de 159 persoas das casi 2.000 que se recibiron en España. A última chegada foi o pasado 4 de setembro. Hai persoas solicitantes de refuxio na Coruña, Vigo, Vilagarcía, Sarria e Barco de Valdeorras. Non temos constancia de que Santiago teña acollido nin se teña interesado por acoller a ningunha destas persoas a toda agora. Vostede saberá os motivos. Non queremos pensar que este goberno este máis pendente de cronometrar compromisos ou de ver a palla no ollo alleo que de actuar con responsabilidade no problema que nos ocupa. Buscar culpas externas non é boa fórmula de gobernar, aínda que vostedes non teñen reparo en culpar o goberno de Estado de cuestións como é as inmigracións desde Grecia que non haxa máis acollidas en España. Mentres vostedes se enredan coas responsabilidades alleas, o certo é que nada sabemos das xestións concretas que ten realizado o goberno municipal para dar acollida a persoas refuxiadas como teñen feito outros concellos. O único que constatamos é o afán por responsabilizar a outras administracións facer campañas de prensa e propaganda. Cal foi o resultado daquela batería de medidas que o goberno anunciou para acollar e 2 anos para acollar as persoas refugiadas? De aquelas medidas nada se supo. Cantos refugiados leva acollido Santiago nestes máis de 2 anos? Segundo as nosas informacións, ningún. Non podemos aceptar que se fagan gratuitamente imputacións á Unión Europea e ao Goberno do Estado por incumprimento da legislación internacional e dos dereitos humanos. Si teñen vostedes probas concluintes, achéguense aos tribunais competentes e formulen as correspondientes denuncias. A conclusión da súa actuación é presentar esta moción. Con presentar esta moción o que se trata é de votar unha cortiña para ocultar a súa grave ineficacia na xestión das competencias da súa concellería. Estamos, pois, no mismo caso que moitas veces, que non soluciona os problemas destas persoas na medida que lle corresponde. Millor lle iría atendendo os seus compromisos e responsabilidades que tratando de poñer en evidencia a outras instancias con mocións como esta que obviamente o noso grupo non vai apoiar. Moitas gracias. Moitas gracias. Segunda quenda. Concha. Bueno, a primeira cuestión é que non vamos a aceptar a votación por puntos, como reconocemos na propia moción. Esta moción é proposta e iniciada pola Rede Galega de Apoio ás Persoas Refuxiadas e nos enxeamente lle demos a voz e a acollimos en este pleno, como presentou Miguel Fernández. Salen aquí unha serie de cuestións que en aras a aclaración pois podo responder Paco. Non entendo en absoluto a vinculación dos premios que otorga a Fundación Princesa Sofía cos programas de desenvolvemento e fondos da Unión Europea. Obviamente, a Fundación Princesa Sofía pode otorgar os seus premios Princesa de Asturias, pode otorgar os seus premios a quen estima conveniente, como a sociedade civil e os grupos políticos aquí representados podemos ter a nosa
opinión e consideración a respecto dos premios que otorga, pero non ten nada que ver absolutamente cos programas de desenvolvemento e fondos da Unión Europea. Bueno, que acontece co compromiso de acollida das 10 familias que comprometimos aquí en Santiago de Compostela? Bueno, como sabe, ben explicou Pepa, por iso non me vou estender moito, as persoas que chegan e son acollidas no Estado español teñen que estar acreditadas co Estatuto de Persoas Refuxiadas, algo que se fai ou se facía nas fronteiras europeas, e adheridas a un programa de fondos de asistencia e integración con entidades colaboradoras acreditadas a nivel europeo e a nivel de Estado, que son a Comisión Española de Axuda ao Refuxiado, Cruz Vermella e a CEN. En Santiago de Compostela, as persoas que chegaron a Galicia, que vostede refire, chegaron con Cruz Vermella, que estimou instalalas nos concellos que referiu, como Sarrio ou Barco de Valdeorras. Non o estimou en Santiago de Compostela. En Santiago de Compostela, os contactos que temos feito en repetidas ocasións foi ca Comisión Española de Axuda ao Refuxiado para intentar asentar un grupo de familias, aproximadamente 10, 12 familias, 30, 40 persoas, pois en Santiago de Compostela. Situación que non ten prosperado porque non está de todo claro cual é a xestión desos fondos e como asentar un grupo novo de familias en unha cidade nova como Santiago de Compostela. Xa digo, ese asentamento non o fain nin esas entidades colaboradoras acreditadas, somos as entidades locais. Por iso, aínda que manifestamos, expresamos a nosa vontade de acollida e poñemos recursos en marcha para facelo e coordinamos outras entidades que na cidade traballan en temas de, pois eso, apoio á migración, non podemos asentar familias aquí, non somos a entidade colaboradora acreditada. Bueno, respecto da intervención do PP, decir que para o PP, como demostrou en repetidas intervencións neste pleno, só algúas leis e algúns dereitos están para cumplirse. Aquelas que están a servizo dos seus intereses e das súas políticas partidarias, non outras, non? Nin leis, nin compromisos. E sempre teñen algún tipo de disculpa para protexer o goberno o que ten competencias e responsabilidades. E nunca para poñer en primeiro lugar ou os dereitos das persoas e mesmo a vida das persoas. Paco, algo que decir? Perdón, nada que decir. Pepa, algo que decir? Moi ben, pois pasamos á votación. Votos a favor da moción de Compostela Aberta para retirar do Premio da Concordia Unión Europea. Votos a favor. Compostela Aberta e BNG. Votos en contra. Grupo Popular. Abstencións. PSOE. Por lo tanto, quedaría aprobada. Pasaríamos logo a un único debate, ao final, onde se votarán unha moción presentada polo PSOE sobre a vaga de lumes, unha moción do BNG para adoptar medidas co fin de evitar unha nova vaga de incendios e unha de Compostela Aberta para instar o goberno galego para que impulse un acordo nacional para o monte galego. É un único debate, 3 votacións, co cal, por orden de entrada, a primeira en presentarse a do Partido Socialista, que inicia a defensa. Paco. Vale, moitas gracias, señor alcalde. Pois ao cerco que a vaga de lumes que asolou Galicia nos pasados días de maneira moito máis intensa no pasado domingo 15 de outubro supuso, lóxicamente, unha nova desgracia para o noso país e para a nosa riqueza medioambiental. Particularmente temos que lamentar a morte de 4 persoas cas que amosamos ao noso pesar as súas familias e tamén a solidaridade con todos os veciños e veciñas que padeceron a inquedanza polo risco para a súa integridade física e os seus fogares polo resultado destes lumes, non? Hai que decir que é certo que se deu as típicas condicións das que falan, non? O triángulo de fogo, iso de 30 ou máis grados de temperatura, menos dun 30% de humedade no ambiente e máis de 30 nudos, non? De velocidade no vento. E por outra banda, é certo que o que parece desprenderse dos comentarios
dos primeiros días e que probablemente moitos deses fogos poderon deberse a accións de pirómanos. Nos o que esperamos é que se identifiquen o máis axiña posible eses pirómanos, que se deteñan e que se leven diante da xustiza e que caia sobre eles todo o peso da lei. Pero non podemos esquecer tamén as responsabilidades deste caso das administracións e particularmente da administración da Xunta de Galicia. O que é unha evidencia é que 2.700 traballadores fixos, persoal laboral estamos falando, cos que contaba a Consellería de Medio Rural para a loita contra o lume, a día de hoxe só están 700 en activo. Isto, según o denuncian os axentes forestais, non se teñen cuberto nin vacantes nin baixas. Ademais diso, 430 persoas do dispositivo permanente da Xunta, que eran un reforzo para o verán, cesaron o 30 de setembro, e outros 500 traballadores contratados por SEAGA finalizaron os seus contratos o 10 de outubro, os que todos eles, estamos a falar de prácticamente 1.000 persoas menos, algúns deles se tiveron que contratar dunha maneira rápida. Por outra banda, tamén temos que ter en conta que Medio Rural ten contratado os helicópteros apagafogo, que segundo os teñen denunciado os traballadores, neste caso do sindicato UGT, pertencen os helicópteros á empresa Babco, e os aparatos contan cunha vida media de 40 anos, cando normal é de 20. Un exemplo é o modelo Super Puma, que está na base de Toino en Ourense, que leva en activo 45 anos. O que non é de recibo tampouco é que, por exemplo, o teléfono de emerxencias do 085, dependente da Consellería de Medio Rural da Xunta de Galicia, que facilita a cidadanía a notificación de incendios, estivera sin persoal as noites do 1 ao 2 e do 2 ao 3 de outubro, respectivamente na provincia de Ourense, cando tamén se sufrían varios incendios. E que o presidente da Xunta de Galicia pois fixera aqueles comentarios de que a responsabilidade, a parte dese triángulo de fogo e a parte dos presuntos pirómanos, pois que dependera fundamentalmente algún problema? Que dependera fundamentalmente da xestión que as autoridades portuguesas fixeron dos lumes no norte de Portugal e a espera fundamentalmente de que viñera por fin a choiva. Polo tanto, nos o que plantexamos para sometemos ao acordo deste pleno é conformar un grupo de traballo plural que conte coa participación das forzas políticas de todos os niveis da administración, forzas e corpos de seguridade e membros dos equipos de extinción, expertos profesionais e académicos que afronten de maneira global o problema do monte galego a existencia reiterada de incendios e vagas de lumes, entendendo que cando comenzan a apagarse os incendios é precisamente nas tarefas de prevención. Cuantificación dos danos causados polo lume en Galicia no 2017, poñer en marcha por parte da Xunta de Galicia as medidas necesarias para evitar erosión e deterioro dos montes queimados, evitando tanto a súa degradación como a contaminación de cauces e manantiais, dotar as medidas anteriores con orzamentos suficientes por parte da Xunta para poder levar adiante as citadas medidas e solicitar aos grupos políticos representados no Parlamento de Galicia a que se comprometan de maneira unánime a apoiar un investimento sostido e continuado dun aumento das partidas orzamentarias destinadas á prevención dos lumes no monte que sexan suficientes para consolidar unha estrategia galega contra os incendios. Moitas grazas. Moitas gracias. BNG. Grazas, señor alcalde. Nos brevemente tendo en conta a hora, non? Primeiro anunciar que, aínda que son mocións diferentes e que teñen cuestións que van máis alá do matiz, o noso grupo vai votar favorablemente as tres, porque creo que coinciden, teñen un mínimo común denominador que para nós é o sustantivo, e é entender que certamente nesta última fin de semana, nas últimas semanas no noso país, pois certamente coincidiron toda unha serie de condicionantes climatolóxicos que son absolutamente excepcionais e extraordinarios a esta altura do ano. Eso é obxectivable e non é discutible. Ahora,
que houbera unha serie de elementos meteorolóxicos excepcionais non quere dicir que non foran previsíveis, non? Que non foran previsíveis, tendo en conta que levamos meses atravesando unha das peores secas das últimas décadas no noso país, tendo en conta que todos os estudos meteorolóxicos apuntaban a influencia dos refachos dese furacán Ofelia e as repercusións que podían ter, e tendo en conta pois toda unha serie de indicadores que se apuntaban que a semana anterior durante toda a semana, ainda que con menor impacto mediático, pois estivera ardendo en toda a provincia de Ourense, non? Entón, nese sentido, que creemos desde o BNG que é o fundamental? Bueno, pois desde o BNG o que creemos que é fundamental é abrir un debate a serio, a medio e longo prazo, a respecto de ter pois unha planificación de aproveitamento e de defensa do monte galego de outro tipo, non? Por que decimos iso? Porque, bueno, certamente a responsabilidade directa é de quen prende lume, con independencia de que haxa tramas organizadas ou non, o que é evidente é que hai unha porcentaxe moi importante dos lumes forestais no noso país e no conxunto do Estado que son provocados, pero despois hai toda unha serie de condicionantes que fan que o problema, pois, desde logo, colla unhas dimensións absolutamente inabarcables, non? Eses problemas estruturais son os que deberían estar en riba da mesa, non? Que por unha parte é o despoboamento brutal dunha parte importante do país, sobre todo o interior da provincia de Lugo de Ourense. En segundo lugar, o abandono das explotacións agrogandeiras, o que supoñen, a parte dunha perda económica importante para o país, é novamente máis despoboamento, menos actividade e, por lo tanto, máis monte a monte. E, en terceiro lugar, un elemento pois, que para nós tampouco é menor, e é o efecto do monocultivo de eucalipto en moitas comarcas do noso país, fundamentado pois, no aprovisionamento fundamentalmente da papeleira ENCE. E, en cuarto lugar, pois, un sistema de prevención e de extensión que non está á altura do que precisa o país, non? É un tópico, pero non por eso menos certo, o do que os lumes apagan en inverno, non? E, por lo tanto, o que debería haber neste país pois, é unha inversión dos termos e do gasto que se gasta en extinción, pois paulatinamente ir adicando eses recursos fundamentalmente á prevención durante todo o ano e a ter unhas brigadas de extinción pois máis estáveis no tempo, máis profesionalizadas, menos precarizadas, con un mando único, mellor coordinadas e, en definitiva, pois con maior efectividade, non? É certo que cando se dan toda unha serie de circunstancias como se deron esta fin de semana ou como se deron no 2006, nin o mellor sistema de loita contra os lumes do mundo sería capaz de poder atender todo como se debera, pero non é menos certo que no que son os elementos estruturais non se avanza e hai un elemento novo, e é que o cambio climático empeza a facer efecto, e antes o que era unha campaña de loita contra os lumes que estaba cinxida os meses de xullo e agosto, pois agora sabemos que desde antes de Semana Santa ata prácticamente o mes de novembro pois é período de risco, non? E, por tanto, pois hai que ter pois un dispositivo prácticamente todo o ano en condicións de loitar contra este tipo de cuestións, non? Gracias. Xanduro, presenta tú. Ben, gracias, señor alcalde. A verdade é que estes días estamos a vivir un dos episodios máis tráxicos das últimas décadas nos nosos montes, tanto pola morte das 4 persoas, polas 35.000 hectáreas queimadas e polo enorme impacto ambiental e social dos incendios desta fin de semana. Temos tamén unha xunta noqueada que non acerta máis que apuntar a supostas tramas terroristas organizadas, tramas que, por certo, nunca se puderon demostrar en anteriores vagas de incendios. E tamén temos un discurso dominante que ven do Partido Popular e que fundamentalmente repinte como un mantra que non se debe facer política alrededor dos incendios. Se me permiten, o señor Feijóo no 2006 non pensaba iso cando estaba na oposición, pensaba que sí que había facer política, o que pasa que era baixa política e non quero aburrirlles cunha escolma de fotos ou declaracións daqueles días. Nos defendemos con esta moción que sí que hai que facer política, pero con mayúsculas, e esa é a razón da moción. A xestión do monte e a ordenación do territorio son cuestións políticas. Priorizar a extinción sobre a prevención son cuestións políticas. Como legislamos é unha cuestión política. Todo o que afecta a vida das persoas e a sociedade no seu conxunto é política e hai que exercela.
porque, como ben saben, foi a política aplicada neste país desde hai décadas que desmantelou o noso rural, deixando un monte dividido en parcelas privadas minifundistas abandonadas ou eucaliptizadas, mentre a poboación migraba cara ás cidades ou a outros países. Foi unha cuestión política a decisión de que Galicia basería a súa política forestal nos monocultivos para pasta de papel. Foi unha cuestión política que en 1992 a Xunta de Galicia aprobara un plan forestal que preveía hasta o ano 2032 250.000 hectáreas de eucalipto e que na actualidade teñamos entre 400 e 500.000 hectáreas plantadas dependendo das fontes consultadas. Foi política a infausta lei que se aprobou esta semana no Parlamento galego cos únicos votos do Partido Popular, coa que se facilita aínda máis a destrucción dos nosos montes ao limitar severamente os controis ambientais sobre as instalacións industriais no territorio. Esta lei, se mo permiten, ten unha frase na exposición de motivos que debería quedar fixada na memoria deste país como unha mostra de irresponsabilidade na xestión do que non é común. Esa frase aboga porque ningunha traba administrativa pode obstaculizar o crecemento de Galicia ni minguar a súa capacidade de competir. Tamén é política a decisión de que sexamos un dos maiores emisores de gases de efecto invernadeiro, causa principal do cambio climático, como todos saben. Isto é así pola queima intensiva de carbón por parte de Endesa na central das Pontes e que as políticas de desenvolvemento de alternativas enerxéticas renovables distribuídas este paralizada, porque non se despisten tampouco. O cambio climático tamén está na ecuación dos lumes forestais, está para quedarse. Por todas estas razones é pola que presentamos esta moción, unha moción na que instamos a Xunta de Galicia a impulsar un gran pacto nacional polo monte galego consensuado con todos os entes implicados. Só así poderemos acadar unha planificación transversal e a longo prazo e só así poderemos evitar xornadas tráxicas como a que vivimos o pasado domingo. Todos sabemos as dificultades de apagar os incendios e máis se as circunstancias meteorolóxicas son as que foron este fin de semana. Non nos vale que os orzamentos para a extinción señan os máximos históricos. Iso só constata o fracaso da política forestal. Por iso o traballo ten que ser outro. E por isto é o pacto que propoñemos. Queremos reverter a tendencia do gasto público destinando máis esforzos á reestruturación do sector primario que á extinción de incendios. Precisamos un novo modelo de xestión e aproveitamento do monte galego. É imprescindible tamén un dispositivo único de loita contra incendios público. Necesitamos planificar transversalmente, non só pensando no forestal, sino no agrícola e no gandeiro, e tamén nas pequenas industrias de transformación vinculadas a este sector primario e ambientalmente sustentable. Debemos tamén impulsar políticas naturalizadoras dos nosos montes, que teñan en conta a flora e a fauna autóctonas e a complexidade dos seus ecosistemas e, por suposto, unha moratoria inmediata na plantación de eucaliptos e, posteriormente, fixar un límite e cumplilo de ocupación do territorio para monocultivos de especies pirófatas e, por suposto, sen dúbida, a iluminación destas de calquera dos nosos espacios protegidos. De non facerse, repetiránse estes episodios cada vez con maior frecuencia e todos e todas, cada un ca seu grau de responsabilidade, seremos culpables do mesmo. Moitas gracias. Moitas gracias, Sam. Agustín. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Bueno, en primeiro lugar, o noso pésame, solidaridade, recordo e apoio ás persoas damnificadas polo lume nestes días e de forma moi especial ás familias das 4 vítimas mortais. Supoño que non me trabuco si estendo este sentimento aos voceiros que falaron antes que a min, que esqueceron esta referencia. Probablemente pola voráxine política e a utilización política destes episodios. Hai que, ante unha desgraza ou un acto terrorista, a súa máxima urxencia e interese é tratar de imputar culpas e responsabilidades. Outros preferimos tratar de centrarnos en colaborar e axudar a superar a situación. O noso grupo non entende a urxencia, que ademais creemos que non está justificada de acordo co regulamento, destas iniciativas máxime cando as cuestións que se solicitan están a ser desenvolvidas e aplicadas. Esas e moitas máis. Porque non se pode ignorar ni tratar de ocultar todo o que se leva feito para evitar os lumes. As medidas legislativas estatais e autonómicas adoptadas entre elas aquelas que impiden durante décadas, 30 anos, as recualificacións de terreos queimados, os altos investimentos dedicados ao financiamento e realización de labores de prevención, os convenios cos concellos galegos para a contratación de brigadas de prevención, 11 millóns de euros anuais, as liñas de axudas para tarefas de prevención, máis de 11 millóns de euros ao ano, as axudas para rozas, clareos e puntos de auga para montes comunais e sociedades de fomento forestal, 4 millóns de euros,
o mantemento de 10.500 hectáreas de cortalumes propios e os traballos de prevención das propias brigadas autonómicas. O motivo da vaga de lume dos últimos días non é a falta de prevención, sino na actividade incendiaria, como o evidencia que moitos lumes foron en zonas urbanas e preto de vivendas, chegando a contabilizarse 19 lumes en situación dúas, con risco de afectar directamente a persoas ou casas, e aparecendo lumes pola noite en zonas que supoño que moitos de vostedes coñecerán como a Avenida de Europa ou a propia Praza de España do Concello de Vigo. O problema non foi, polo tanto, a falta de medios. De feito, nunca houbo tantos nun mes de outubro como este ano. Os brigadistas fixos discontinuos que finalizaron o seu contrato 30 de setembro foron todos prorrogados en outubro, cando comenzou a haber actividade incendiaria impropia para estas datas, e mesmo moitos outros que deberían rematar o seu contrato día 12 continuaron prestando os seus servizos incorporados ao dispositivo, tal e como informou a Xunta de Galicia. O problema non foi o dispositivo, nin os medios. O verdadeiro problema foron todas as condicións que se viron con temperaturas de 35 graus polo día e 25 pola noite, de seca pertinaz e restriccións de auga en algúns puntos do país, de nulas precipitacións dende fai semanas, cando non meses, dun vento derivado do paso do furacán Ofelia polo Atlántico que tocou a nosa comunidade esa xornada, e todo iso agravado cunha intensa actividade incendiaria que fixo registrar ata 140 incendios ao día. No medio destas condicións adversas, o factor humano funcionou á perfección. Houbo unha gran implicación dos profesionais adscritos aos servizos de extinción, do conxunto da poboación, e tamén houbo unha resposta inmediata por parte das institucións públicas e dos seus representantes, concellos, Xunta de Galicia e a Administración Central. As poucas horas dese episodio de lumes estiveron en Galicia o presidente do Goberno do Estado e a ministra responsable de Medio Ambiente. O Goberno Central anunciou xa un paquete de axudas directas para paliar os danos provocados polos incendios. O presidente da Xunta, que seguiu dende o primeiro momento, xunto con a Conselleira de Medio Rural, os traballos de extinción, estivo ao mando do dispositivo dende o primeiro momento. E o Goberno galego xa ten comparecido no Parlamento. O Consello da Xunta, hoxe mesmo, aprobou diversas medidas para prestar apoio e asesoramento ás persoas afectadas polos lumes, contemplando axudas económicas para reconstruir e recuperar as vivendas habituais no menor tempo posible e outras accións dirixidas a reducir o impacto ambiental, especialmente nos ámbitos máis sensibles como pode ser as rías galegas, para o que se está xa a cartografiar as zonas con maior risco de erosión e se están a definir as técnicas correctoras que se van a aplicar. En definitiva, estáse a actuar dende o primeiro momento, poñendo en primeiro lugar as persoas e inmediatamente despois as medidas correctoras. Iso é actuar con responsabilidade e con medidas concretas, mentres outros procuraron obter réditos políticos chamando a manifestacións o mesmo domingo pola tarde, cando aínda o monte ardía, tratando de utilizar novamente de forma partidaria unha catástrofe, repetindo estrategias e consignas e ocultando os verdadeiros motivos e os verdadeiros culpables de que o monte arda. Nós non imos alimentar esta estrategia partidaria que é o que é, que únicamente trata de desvirtuar o traballo realizado tratando de buscar autores e responsables en beneficio político propio. Nós non imos votar unha serie de mocións que, en definitiva, non reflicten nada máis que ocurrencias. En definitiva, o que reflicten é a intención dos tres grupos da oposición no Parlamento de Galicia, da oposición á Xunta de Galicia, e a ver quen é o campeón da ocurrencia. Nós imos a apoiar o traballo de atención a todas as persoas afectadas, de busca dos incendiarios, que son os verdadeiros culpables, de restitución dos danos ambientais e de seguir mellorando as condicións de prevención e posta en valor dos montes galegos. Por todo iso non imos apoiar estas mocións que presentan Compostela Aberta, BNG e o Grupo Socialista. Miren, vostedes, a verdade é que con máis intensidade o BNG e Compostela Aberta enchen as súas bocas con esa frase tan bonita e lapidaria, é que outra política forestal é posible. Outra política forestal é posible. Señores do BNG, vostedes quedaron retratados, porque esa frase de outra política forestal é posible, o BNG ten o récord triste para este país de ter a responsabilidade da política forestal o ano que tivo peor resultado e máis hectáreas queimadas no noso país, no 2006. Señores do PSDG, vostedes, home, coa referencia do tripartito, fai tempo,
pero o tripartito hai no 89, e coa referencia dun conselleiro de Medio Ambiente que tiña como objetivo non colaborar co seu colega do BNG, sino conspirar contra o señor presidente da Xunta daquela, pois creo que tampouco deberían encherse moito a boca con eso de outra política forestal é posible, non? Pero tamén os de Compostela Aberta, estes novos políticos das mareas de Podemos, pois tampouco poden estar moi contentos dicindo que outra política forestal é posible, porque claro, vostedes xa están facendo o seu relato, levan facendo o seu relato dende o mes de suño de 2015. E onde están os convenios coa Consellería de Medio Rural? Ni están, ni se agardan, porque non son capaces de asinalos. Onde está a compra da motobomba que nos deixamos preparada e que tiña cartos porque estaba previsto cos fondos dos seguros? Ni está, ni se lle espera. E onde está a ordenación, onde está o desbroce, onde está a adecuación das pistas forestais no ámbito competencial de Compostela? Non está, ni se agarda, porque vostedes son moi rápidos solicitando, pero son negados xestionando. Moitas gracias. Paco. No, porque fomos en unha orden de presentación de moción. Rubén, Paco, Rubén e tal. Dalle, Paco. Ui, ese porque sí, xa o falaremos con calma. Bueno, o primeiro que quero dicirlle ao vocero do Partido Popular é que eu comprendo perfectamente as horas que son, e comprendo tamén o que é unha certa tendencia a ter os deberes feitos de casa, pero que eu sí que manifestei o meu pesar. Non hai ningún problema porque o poderemos escoitar a partir de mañá. Eu sí que manifestei iso e manifestei a nosa solidaridade con todos os veciños que pasaron unas horas verdadeiramente de inquedanza diante do risco das súas vidas, dixen, da súa integridade física, é o que dixen, e dos seus fogares, non? Claro, mire, que cando falamos de aproveitamento político dos fogos, teño que dicirlle que é voceiro do grupo parlamentario do PSDG no Parlamento de Galicia, mentres durou todo ese fin de semana terrible, particularmente o domingo, e mesmo despois do luns, as súas declaracións sempre foron que había que apoiar os brigadistas, os voluntarios e as accións para apagar os lumes, e que, cando pasara a crise, entón sería o momento de facer unha análise de se teñan cumprido os protocolos e pedir responsabilidades. Algo un pouco diferente do que fixo o señor Rajoy, don Mariano Rajoy, cando era presidente do Partido Popular no 2006, e ademais era xefe da oposición, que dixo que naquele entón os focos que queimaban Galicia eran fruto da ineficacia e o sectarismo da administración do Executivo Socialista, e que a crise dos incendios foi porque non había estrutura de Estado con Zapatero. Iso foi o que dixo públicamente, vale? Non se quedou moi atrás o hoxe presidente da Xunta de Galicia, don Alberto Núñez Feijóo, naquele entón tamén xefe da oposición en Galicia, cando dixo aquilo de con nosotros non moría xente nos incendios, e con eles, polo bipartito, morren 4 persoas. Claro, non sei se escoitaron vostedes a alguén que dixera que a morte dos 4 veciños polo tema dos lumes fora culpa do goberno do Partido Popular. Penso que non o dixo ninguén dos grupos que están na oposición. E claro, tamén resulta sorprendente que as 1000 persoas, os 1000 traballadores fixos, persoal laboral de menos que temos neste momento traballando na Consellería de Medio Rural para a loita contra o fogo non teñen importancia, pero o cese de 30 persoas que eran os nomeados a dedo, porque eran nomeamentos de libre designación, os 8 responsables dos servizos centrais da Xunta, os 4 xefes provinciais e os 50% responsables dos 19 distritos forestais. Ese cese de 30 persoas sí que xustificaba todos os lumes que estaba padecendo no 2006. Pero os 1000 traballadores fixos que desapareceron da plantilla, eses non teñen ninguna importancia, eses non teñen ninguna influencia. Pero eu penso que o primeiro que hai que facer diante deste tipo de crisis é facer un pouco de autocrítica, e a verdade é que penso que aínda están a tempo. Mais nada, moitas grazas. Sí, grazas, alcalde. Eu non tiña intención de intervir, pero claro, hai que dicir un par de cousas. A primeira delas xa me quitou da boca o portavoz do Grupo Socialista. Claro, eu entendo que a estas horas é difícil manter a atención, pero que por onde empezou o portavoz do Grupo Socialista foi precisamente por dar as condolencias ás familias, ás amizades e aos amigos das vítimas, que entendo
que nunha corporación normal todo o mundo dá por sentado que esas condolencias son asumidas polo conxunto da corporación. Intentar dar a impresión de que alguén que non menciona iso é porque está... chegamos aos niveis que eu, desde logo, non me vou rebaixar eses niveis. Segunda cuestión, claro, instrumentalización política. Claro que aquí a xente ten unha memoria selectiva que a mí me fascina, non? Pero claro, contra a memoria selectiva está a hemeroteca. Porque claro, 2006, claro, eu algo aínda lembro do que pasou en 2006. O que lembro é a un presidente do goberno que despois da morte de 3 brigadistas no Baixo Miño non ten outra cousa que a indecencia que dicir que co PP non morría xente. Eso é indecente e mezquino. Un presidente do goberno que se foi a sacar unha foto que lle podo asegurar que é a segunda foto da que máis se arrepinte salir o señor Feijóo. A segunda. A primeira é outra. Pero a segunda é con unha manguerita e con mocasines, indo a apagar lumes. A terceira, a todos os alcaldes do PP, a todos os alcaldes do PP en manifestación contra o goberno. E a cuarta, a pedindo a dimisión sistemáticamente do conselleiro naquela altura, Alfredo Suárez Canal. Bueno, dito isto, claro, o que houbo é unha parte moi importante do pobo galego que se sentiu absolutamente abandonada durante esta fin de semana. Abandonada. Abandonada porque todas as imaxes e todas as declaracións así o reflectían, non tiveron ningún tipo de apoio por parte dos recursos públicos de extinción. E volvimos a ver as fotos e as imaxes de xente con baldos de auga solidariamente e cas súas mans apagando os lumes. E abandonada tamén, por certo, que esa outra parte que non é menor, tamén polos medios públicos de información deste país, porque é absolutamente repugnante que a Radio Galega non suspendera o Galicia en goles e que a Televisión de Galicia seguira con Serra Moura e previamente con programación enlatada ca repetición do Land Rover e co Luar. É indignante que un galego que quixera saber que estradas estaban cortadas ni siquiera pudera obter información na radio pública do seu país pagada con impostos de todos. Por tanto, o que se sentiu moita xente esta fin de semana é abandonada polo seu goberno. E iso é o que explica, e non que a xente sexa borrega, nin que se deixe instrumentalizar políticamente, que en Santiago de Compostela, nun día laborable, houbera 9.000 veciños na rúa protestando por isto. Non por borregos, nin por deixarse instrumentalizar. Porque hai moita xente que sabe, un, que non se actuou como se debera, e dous, que ou se atacan as causas estruturais ou isto repetirase sistemáticamente cada vez que se repitan determinadas circunstancias climatolóxicas. Por lo tanto, eu son o primeiro que digo que man dura contra todos os incendiarios, que o que teñen que actuar ahora son os corpos e forzas de seguridade do Estado, investigar, averiguar o máximo posible e perseguir a xente que prende lume e que lle cae todo o peso da lei. Eu son o primeiro en dicir eso, pero tamén son o primeiro en dicir que só con eso e só con hidraavións non se soluciona o problema. Non se soluciona o problema. E nós hoxe vivimos nun país que é un polvorín, e que temos unhas características estruturais moi similares ás de Portugal. Moi similares. Entón, bueno, podemos tomar nota e intentar ter un traballo na dirección de mitigar isto, que desde logo non vai ser no corto prazo, e iso non é froito de 4 anos, nin de 8 anos, nin de 3 legislaturas, nin sequera. É, pois, un proxecto de país a máis medio longo prazo. Pero agora, como non vayamos a un modelo diferente de ordenación do noso territorio, de productividade do noso medio rural, e desde unha perspectiva tamén forestal, pois desde logo estaremos condenados a repetir cíclicamente pois este tipo de desgracias. E vou a dicir unha última cousa nos 20 segundos que me quedan. Claro, houve unha diferencia sustancial co 2006, eso é certo. No 2006 empezou a arder o 4 de agosto de 2006 e foron 12 días ininterrumpidos con picos de máis de 200 incendios ao día. 12 días. Bueno, habría que ver que teria pasado neste país se non empezara a chover esta fin de semana. Xan? Na, suscribo as palabras dos meus compañeros. Agustín? Moi brevemente, simplemente facer unha constatación. Non é que o diga o Goberno de España, non é que o diga Agustín Hernández como portavoz do Partido Popular do Concello de Santiago, é que a Unión Europea suliñou que un exemplo de actuación nesta vaga de lumes foi Galicia e España, e que un exemplo a non seguir é Portugal. Quen goberna en Portugal
quen goberna en España? É así. E en todo caso, vostede fala de actitude vergoñenta. Mire, vergoñento é que o día 15 do 10, ás 19:40, nas redes sociais que tanto adoita utilizar o goberno de Compostela Aberta e as mareas de Podemos, chamaban a xente a manifestación do luns al 16 de outubro ás 20 horas. Eso sí que é impresentable. Señor secretario, vamos a rematar con esta alegría. Moción PSOE sobre vaga de lumes, votos a favor. Sí, PSOE, BNG, Compostela Aberta. Votos en contra. Partido Popular, abstencións 0, quedaría aprobada. Moción BNG para adopción de medidas co fin de evitar unha nova vaga de incendios. Votos a favor. BNG, sí, BNG, PSOE, Compostela Aberta. Votos en contra. Grupo Popular, abstencións 0, aprobada. Moción de Compostela Aberta para instar ao Goberno galego un acordo para o Monte Galego. Votos a favor. BNG, Compostela Aberta, PSOE. Votos en contra. Grupo Popular. Abstencións 0, aprobada. Queda levantada esta sesión. Vayan con Dios.